Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 134. Benvidos e benvidas unha semana máis, un luns máis, o 11 galego da xornada, 11 galego 134. Boas Schoolmart, boas noites Marcos Piedras, que tal? Como andades? Todo ben? Grazas por estar aí un día máis connosco en directo ou en diferido, que hai moita xente tamén do Team YouTube, así que como dicimos sempre, pois estades por YouTube vendo isto en diferido, deixade aí un like, home, hypeade o vídeo, que lle mole máis a xente, que chegue cada vez isto a máis xente, que haxa máis achegas do noso fútbol e que máis xente vexa os golazos e as paradas e todo que temos cada luns aquí no 11 galego de Fica coa bola. Por certo, se estades en directo, home, o Prime é gratis, por se queredes tiralo aí a apoiar o noso proxecto. Bueno, é un 11 bastante trampulleiro, non defende nin Cristo, xa anticipamos, non hai un defensa central ou uso, pero bueno, hai moitísimo que repasar neste, como dicía na historia de Instagram, último ou penúltimo 11 galego do 2025, haberá que debatilo despois. Antón Vieites andaba chungo pola tarde, pero coido que xa está recuperado para dar o seu mellor nivel, como a sempre no 11 galego. Hola Antón, que tal? Moi boas. Que pasa? Que tal? Como estás? Eu, claro, ben, con frío, o sea, coa polar, pero... Podes contar o de último ou penúltimo porque cousa tú aquí a semana que ven cigarros históricos, pero bueno. Bueno, que teño unha fin de complicada, xa o sabes, teño unha fin de delicada, bueno, entón... Complicada, no, creo que non é, pero non é a palabra, pero bueno. Sí, é a palabra, é a palabra. Hai unha boda, entón vai ser unha fin de delicada. vai ser unha fin de delicada. Bueno, entón estás recuperado, non? Estás recuperado. Eu estou perfectamente para mañá dar samba no evento que temos. Temos un bo evento mañá, cuidado que poden pasar cousas. Vai faltar Marcos Piedras, pero poden pasar cousas por aí. Si, home, teñen que ir a Albacete, non van a estar no... Teñen que ir a Albacete. Ímolo contar xa no partido que organiza o Celta todos os Nadals, como é o plural de Nadal? Todos os Nadais. valga ese plural, que non sei se se di así, entre a xente de prensa e tamén empregados do Celta, así que mañá imos estar por ali. Pero primeiro é o 11 galego, así que imos ao ximnasio da previa precisamente dese partido que temos mañá, pois que mellor que facer a previa no Exalta Centro Deportivo, no mellor ximnasio do mundo, profesionais tops, cun ambiente criminal, sempre as mellores máquinas, sempre a vanguarda, un maravilloso lugar onde adestrar, onde ir aí a rutina, a facer de todo. Así que Avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra, o mellor ximnasio do mundo, o Exalta Centro Deportivo, patrocina o xogador Exalta da xornada. E hoxe o Exalta, o xogador Exalta anda lonxe, pero eu creo que se volve pisará o Exalta Centro Deportivo, Antón. Ata onde imos hoxe? Bueno, pois o noso futbolista Exalta a xornada lévanos lonxe, concretamente ata Murcia, pero que máis concretamente, xa o dirá el que sabe maior que nós, pero Águilas eu creo que pode ser a punta da punta. Ali en Murcia está un Coruñas que está a facer as cousas moi pero que moi ben. Chegou na segunda volta da tempada pasada, é dicir, leva menos dun ano natural, pero leva 13 goles xa ali co equipo murciano, que onte venceu o partido máis especial en moitos anos segundo o propio clube por 0 goles a 1 no derbi ante o Lorca Deportiva cun golazo no minuto 89 de Cristian Martínez. Que tal? Moi boas noites. Hola, buenas noches, ¿cómo estáis? A ver, por que iso do máis 3 máis especial en moitos anos, tal, non sei que, era derbi ou que? Sí, a ver, es un derbi aquí que se vive mucho. De hecho, imagínate que había un temporal de alerta naranja y se desplazaron, aficiones nuestras, se desplazaron sobre 600, 700 personas allí a Lorca. Al final es un derbi que lleva muchos años sin haberlo, entonces lo hace más especial porque... ¿Qué pasa? Los lorquinos pasan todo el verano aquí, la gente de aquí pasa mucho tiempo allí porque trabaja o lo que sea, entonces al final siempre hay mucho roce, mucho pique en ese aspecto y había muchos años ya sin haberlo. Digamos que unha rivalidade que trascende un pouco o fútbol, non? Que vai tamén un pouco no social. Sí, es de rivalidad de todo y ya cuando lo mezclas al nivel fútbol, ayer creo que nos juntamos cerca de los 5.000 personas, 4.000 y algo en el estadio del Lorca. E que ti vas a Wikipedia, pos Águilas e di Fundación 1765, Pedanía de Lorca, 1834, Independencia.
Ahí no te sé decir la verdad. Sé que Non ahí houbo ya me guerra estás de- pillando. non Ahí houbo ya me guerra estás de- Hay que pillando. hacer unha guía histórica. Guerra de independencia coido que non houbo. Guerra de Bueno. independencia. No tengo ni idea, yo creo que no, pero A al guerra final de aquí a media hora estamos, o sea, estamos todos pegados, estamos todos cerca. La gente que vive aquí trabaja allí, hay gente que trabaja allí y vive aquí. ¿Qué tal los murcianos? Bien, bien, bien. Al principio siempre es un poco impactante el acento, ¿sabes? Cuando sales fuera. Es un acento diferente, la verdad. Bueno, la verdad que bien. Al principio me hacía más gracia, ahora ya estoy más acostumbrado. Normal. E non tes algunha expresión aí que xa se te estea pegando no teu vocabulario habitual ou que? Uf, muchas. Es que ya llevo muchos años fuera de casa, entonces ten en cuenta que yo vivo, comparto vestuario con mucha gente diferente de todas las puntas de España, por decirlo de alguna manera, y de gente fuera de España también. Entonces al final es inevitable que no se te peguen cosas. A mí al menos, es que soy para esos tíos, tengo, no sé si buena o mala suerte, pero se me pega muchísimo esas cosas. Unha esponja. Antón, Non sei se comezar polo fútbol ou comezar polo... É que é a primeira vez que un invitado recoñece un vacile previo, sabes? Entón, gustoume moito que acabamos de falar fora de micros, que era, joder, saí ao chino a comprar uns cascos para non sair cos cascos de gamer. Sí, bajé hasta el chino ahora a comprar unos cascos y con el tema de intentar configurarlo ahora en el ordenador, que no sé, tío, no me iban y pues nada. Pues aquí me quedo con estos que son los que sí que me van. porque a Algo proba... tienen aura, No, está moi ben. É que unha proba que fixemos antes de empezar o directo dixenlle, vaya setup de gamer, pero e en serio, o sea, non era malas, é verdad. Tes aí, podes botar un LOL ou algo que a xente eu creo que vería Sí. o teu stream. Sí, eso es verdad. Volvamos ao fútbol porque Sí. ademais no partido no que fixo esta fin de semana Cristian Martínez foi aínda máis con máis mérito porque foi saindo dende o banco, non? Saindo de suplente, marcando no último minuto prácticamente nunha das últimas accións do partido e a verdade é que foi nunha acción espectacular. Bueno, la verdad que estuvo muy bien, porque al final salir del banquillo, aportar al equipo, aún por encima en ese derbi con tanta gente desplazada, porque allí la gente, de verdad que, te lo juro que parecía que estábamos jugando en casa. Era una pasada. Y la verdad que la afición ahora se está volcando con nosotros y se nota un montón, tío, se nota un montón. Y salir desde el banquillo, meter el gol en los últimos minutos, aún por encima yo aquí ya me siento reconocido, me siento querido. Imagínate después de eso, la gente, buah, pues volcadísima con todos nosotros, estamos haciendo una buena temporada y aún por encima hacer esto pues mola mucho, tío. É que logo falaremos, pero que son 5 vitorias dos últimas 6 partidos, estades líderes, nun grupo, creo que xa falastes desto antes, pero nun grupo con Recreativo, Jaén, Extremadura e 40 equipos con nomes, o Águilas está líder. Sí, al final tú ten en cuenta que yo en mi opinión, vaya, no quiero que le parezca mal a nadie, yo creo que es el grupo más fuerte de segunda red. Al final, Estoy de acuerdo contigo, yo es que no quiero faltarle el respeto a nadie ni que le parezca mal a nadie, porque es mi opinión sincera, porque al final yo creo que en este grupo, si te miras a la tabla clasificatoria antes de empezar la liga, tú haces un listado de fácilmente 12 plantillas que están hechas para ascender. Por y para ascender, que no les vale otro objetivo. Sí, pero o sea, xa que me deixas debatir sobre isto, xa non é eso, é que deu a casualidade que o ano pasado moitos equipos da primeira federación baixaron e foron parar a ese grupo. Entón, claro, iso lógicamente leva os niveis dos cadros de xogadores, o que dicías, pero tamén a competitividade e a presión para moitos clubes históricos. Claro, no, al final tú ten en cuenta los equipos que han bajado de primera red, un Yeclano que es un equipo aguerridísimo, un Recreativo de Huelva que es un histórico de nuestro fútbol. Al final ten en cuenta que ese equipo, ¿qué objetivo tiene que no sea el ascenso? Dímelo tú. Es que no existe para ellos otra cosa que no sea eso. Ya nosotros fuimos a jugar allí a ese campo y ya vimos el ambiente en el que se envolvían, la exigencia que tenían. Al final es complicado también ahora mismo la situación en la que están, ¿sabes? Resolverlo de manera bien, o sea, de buena manera. No es tan fácil cuando van las cosas como le están yendo ahora mismo. Que no van de todo mal, pero no están yendo como quieren. Eu que estou sufrindo o grupo dou fe de todo o que acabades de dicir, porque estáme tocando de primeira man, así que toda razón Sí, lo que decís. tú lo sabes de buena mano con Roy. Al final, mira este Estepona, un proyecto de ascenso directo, como el año pasado, que se quedó en las puertas.
y míralo este año, yo tengo amigos allí y no le están saliendo bien las cosas, pero bueno, al final es fútbol, esto es fútbol, tío. Totalmente. Bueno, habrá que ver o gol, digo, habrá que ver o gol, porque ademais nesa afección da que falaba Cristian desplazada onte no feudo do Lorca, pois vese tamén no gol, é unha transición, e creo que o que máis valoro do gol é ese último toque antes de rematar, este que vemos aí, porque é o que fai que non xa roube o central, creo que é o mellorciño do gol, e aí vemos a afección desplazada que foi, bueno, unha tolemia. Sí, la verdad que estuvo muy bien, y la verdad que fue un gol muy disfrutado y muy celebrado por todos. Un golazo, a mí un mísil. Gústame moito como ves que salta o central e dice aí está o espazo e trocas o desmarque, digamos, de lado. Sí, al final es una acción que yo tiro primero el desmarque, veo que no me la da, me separo para crearme el espacio y vuelvo a atacar ese espacio que previamente he generado. Y veo que por encima mi compañero me lo lee bien y luego pues ya es algo que, no sé, sale solo, en plan el recortar así y el disparar. O sea, no es algo que lo tenía premeditado, ¿sabes? No sé, sale. Mira, Antón, dixo Madia Levo polo chat, vou facer de Jatalim é unha persoa que sempre está aquí no chat connosco, Cristian, que sempre mete cizaña, que sempre mete aí un pouco o dedo na ferida, sempre está vacilando, e dixo, os defensas chocan entre sí. Efectivamente, sí. Deixas aí que choquen. Cuando... Perdón, a ti. É a típica defensa na que se ti no FIFA controlas a defensa, quero dicir, apagas a televisión inmediatamente, en plan... Sí, rompes el mando seguro. Es la defensa que rompes el mando, 100%. E ademais o disparo xa eche forte, a verdade que é un golazo, é un auténtico golazo, e o que dicimos, non, nun derbi en esos últimos minutos, a verdade que bueno, claro. Para que esteas moi ledo hoxe. Claro, al final fue muy celebrado, lo que te dije antes. Tú, porque el vídeo no continúa, pero si el vídeo lo pones 10 segundos más tarde, todo el banquillo está en el córner contrario. Todo el banquillo, ¿sabes? Que se recorrió el campo entero. O sea, imagínate el nivel de felicidad que era para nosotros en ese momento, sabiendo lo que era para nuestra gente y aún por encima sabiendo que lo estamos logrando, lo estamos consiguiendo. Na celebración, por certo, faz un pouco de eu aquí, non sei se a de Cristiano, se había que reivindicarse tamén porque era o rival, máximo rival, pero como aí está a celebración tamén, Sí, no sé, es cosa que se te pasa por el momento, que en el momento te parece buena idea, luego las ves y dices, madre mía, ¿qué hice? A ver, é que nese momento pensas en mil cousas seguro cando vas correndo. En ese momento es que no tienes tiempo para hacer todo lo que quieres hacer. No tienes tiempo, ¿sabes? Es como que quieres hacer algo, pero que claro, el tiempo, yo qué sé, cuando te has dado cuenta ya estás volviendo al campo. Entonces... Falando un pouco do partido en xeral, imagino que moi igualado, acabase decidindo no treito final, pero, bueno, digamos que os golpes, os puntos, como foi un pouco o partido? Mereceu o Águilas levalo ou como foi? A ver, ellos tuvieron una ocasión clara nada más empezar, que fue un centro que la remata fuera, pero yo creo que fue un partido bastante controlado por nuestra parte, en el cual supimos llevar el rumbo y poner los tiempos. Luego, al final, lo de siempre, el fútbol a veces te entra, a veces no, tuvimos ocasiones, alguna muy clara, y luego al final, pues el míster buscó cambiar a ciertos detalles, ciertas estructuras, bueno, lo que hace siempre nuestro míster, y le salió bien y conseguimos llevarnos el partido. Bueno, dicías 12 cadros de xogadores feitos máis ou menos para buscar ascenso. Cal é o obxectivo? Como cando renovas aí no verán, con que objetivo un pouco é o que te trasladan? A ver, al final yo ya vine con un contrato largo, entonces no es que no es que yo haya renovado, yo ya en cuanto llegué aquí yo ya sabía que yo me iba a querer quedar, ¿sabes? O sea, porque es un proyecto muy ambicioso a largo plazo, entonces al final yo veo que el proyecto es bueno, me lo hacen trasladar así, veo que lo que están trayendo es bueno para el proyecto, tío, entonces lo cojo con más ilusión. Es como que la espinita de la temporada pasada que me quedó de no haber jugado en playoff, de no haber intentado luchar para ascender porque no nos salieron las cosas, y sin embargo, por ejemplo, donde estaba anteriormente el Cacereño, yo ascendido por playoff, es como que se me quedó esa espinita clavada y decir que, coño, vamos a empezar un proyecto, pero tío, un proyecto serio, un proyecto de verdad, pues al final lo coges con mucha ilusión, mucha ilusión. Yo al menos en mi caso.
Sobre o que dicías antes de que xa notas, xa percibes que hai a xente do Águilas, os seus afeccionados xa che teñen moita estima. Vin antes en redes sociais un que facía un edit con Cristian Martínez Balón de Oro aí coa foto. Vale, Eso tamén mola, despois chegar a casa e ver todo iso. Se che mola estar en redes sociais para o bo e para o malo, porque evidentemente cando van mal as cousas tamén reparten, pero cando van ben é unha maravilla. Sí, al final, a ver, esas cosas, yo más que nada, por ejemplo, estoy aquí en el sofá, lo veo con mi pareja y le digo, oye, mira lo que han hecho tal, y nos echamos unas risas. Y bueno, igual que con lo malo, al final yo lo malo también me lo tomo a broma, porque al final si te lo tomas a lo personal estarías hundido, porque hay muchos más momentos malos que buenos en este deporte. Entonces yo sí que es cierto que me lo tomo siempre a lo positivo, a lo de tomármelo a bien, no tomármelo nada a pecho y reírme de las gracias y de las desgracias, porque al final si no estaría hundido siempre. ¿Qué? No, creo que lle querías preguntar aí por lo Mister, non? Que falaba antes de Sí, porque ademais venme moi ben fiada polo feito do que dicían dese proxecto. Claro, cando no verán, ademais de que traen futbolistas, supoño que importantes, ves que trae a Adrián Hernández, ¿no? Creo que agora Sí. sí, que viña de ascender co Yeclano, de ascenderlo dende a terceira a primeira federación e despois, bueno, de ascender no último partido da tempada pasada. Eu creo que co que fixo co Yeclano, por exemplo, podía ter mercado na primeira federación e apostou polo proxecto de Águilas en segunda federación. Sí, al final él por unas cosas o por otras apostó por este proyecto. Tú le ves la carrera a este chico y es una pasada. O sea, ascender con proyectos en los que presupuestos, presupuestos muy inferiores al resto de la categoría, y ves que compiten, ves que pero es que el Yeclano en la temporada pasada en primera red hasta enero iba quinto. Sí. Acabó la primera vuelta en playoff, en una primera red, ¿sabes? O sea, es un míster que ha tenido muchas posibilidades de salir fuera, es un míster que ha tenido mucha repercusión y tiene mucha repercusión a nivel del fútbol, porque es una persona que para mí sabe muchísimo y entiende y lee muy bien los partidos. Entonces, que a él viniera aquí, pues me elevó mucho más la ilusión. No Águilas, ademais de ti, tamén un rapaz de Cuntis, un tal Fer Martínez, os Martínez do Águilas, aí en clave galega está ben, e tamén Johan, ex do Coruxo. Que tal con eles? Que nos contas? Muy bien, son chavales la verdad que espectaculares. Cada uno tiene sus peculiaridades, como todo el mundo, la verdad, pero son chavales espectaculares. Sobre todo, la verdad que el vestuario se caracteriza por buena gente, tío. Tenemos un vestuario espectacular. Es espectacular, de verdad, Rara vez estuve en un vestuario tan sano. O sea, pocas veces lo he visto, Es una pasada. Fer deixounos aí un vacile para seguir falando de vestiario san, que che preguntáramos por quen é Luigi, ou que pasa con Luigi. Qué cabrón, tío. Qué cabrón. Es que en pretemporada, por hacer la broma, un día llegué todo afeitado y me dejé solo el bigote a un partido amistoso. Entonces, claro, empezaron a desvariar de que si no sé qué, pues que llegué con el bigote y con el pelo así con las rayas, ¿sabes? Entonces ya, que si las risas, que si Luigi, que si no sé quién, y ya me sacaron una foto de Luigi y le pusieron a Luigi el peinado así, me la pegaron en el vestuario ya. Entonces ya... O fontaneiro do gol, Cristian Martínez. Bueno, pues lo que sea. Como debe ser. Falando de galegos tamén, nese grupo, no grupo cuarto da segunda federación, hai varios, ademais de Roy, de ti. Pois bueno, está Xavi Domínguez no Yeclano, está Quinti Mil no Melilla, Mirapex na Deportiva Minera. Non sei se me queda algún, pero bueno, tamén bastante galego emigrado aí nese grupo. Sí, la verdad que aún hay alguno que otro. Sí que es cierto que tengo relación con alguno y la verdad que siempre que los veo siempre saludo, hablamos. Aún hace poco de hecho hablé con Xavi por Instagram y tal. Sí, son gente la verdad que joder, ya los conocéis vosotros también, son buena gente y al final nosotros lo que pasa que muchas veces cuando coincidimos es de rival, entonces no tenemos mucho tiempo a darnos abrazos, es más otra cosa. Hay patadas, nin auga. Sí, luego cuando pita el final un abrazo, pero durante el partido...
Nada. Unha das peculiaridades tamén do grupo, bueno, de moitos outros grupos tamén, pero neste, pois eses desplazamentos, non? Falábamos agora do Melilla, pois ir ata Melilla, evidentemente, é un desplazamento longo, dende Murcia a Andalucía, pois tamén son distancias longas. Estando na segunda federación, é certo que ás veces, en certos equipos, pois teñen tamén esas concentracións ou así, non? Viaxes longas, ao final tes que viaxar o día anterior, quedar nun hotel, tamén está ese, non? Ese máis parecido ao fútbol profesional que o mellor noutros grupos da segunda federación que son distancias máis curtas. Sí, nosotros de hecho tenemos que ir a Jaén, tenemos que ir fuimos a Huelva, tenemos que ir a Extremadura, tenemos que ir a Melilla, o sea, son viajes que tienes que ir con un día de antelación porque de hecho, si no recuerdo mal, a Huelva fueron 8 horas en bus, ¿sabes? O sea, es mucho tiempo y si no vas el día anterior estás muerto. Estás muerto, al final sí que se te semeja un poco a lo que es ese fútbol profesional, como tú dices, pero bueno, aún hay muchas cosas que limar para llegar a eso. Falando de Jaén, antes de pechar o ano e volver a casa, supoño, polo Nadal, é o rival que vos queda. Sí, la verdad que es un rival muy bueno, que tiene jugadores pues, ya como todos los de este grupo, la verdad, y con un fútbol yo creo que asociativo y bastante bueno. Al final nos queda ese último eslabón para completar una media temporada buena y decir, pues tío, hemos hecho los deberes y para casa con la familia, disfrutar unos días y luego vuelta a entrenar. Sí, porque aparte tiña Antón aquí apuntado que o día 4 xa hai partido na Condomina ante UCAM. Sí, aún por encima ante Luca en la Condomina, imagínate, ¿sabes? Como para que nos den 2 semanas de vacaciones y llegar allí contra el partido. Madre mía, te meten los pelos para adentro, es imposible. Ha jodido pasarse con turrón, Joder, no, me han jodido entero, me han jodido todas las navidades ya. ¿Qué día tienes que volver para estar? Pues en principio o sea, nos dan jugamos el 21, que es domingo, creo, ¿no? Jugamos 21 y nos dan del 22 al 27, más o menos. 5 días, O sea que fin de aproveitarlos ben, porque si no... Fin de ano en Murcia. E que a mí me toca en fin de ano ir a Estepona tamén, entón máis ou menos sei o que é. Sí, ya el año pasado me tocó pasarlo en Cáceres, hace 3 me tocó en la Nucía y ahora me toca en Murcia. Bueno, es nuestro oficio, tío, al final somos nosotros los que elegimos estar aquí, entonces a pechugar, tío. No queda otra, claro que me gustaría pasarlo con mi familia, pero é lo que hai. Porque o de volver futbolísticamente a Galicia, que non se deu, non quedache moi a gusto aquí, ou como ahora xa estás vivindo a experiencia fora, tes pensado volver, como é o chollo? No sé, tío, no sé, eso ya... Pues eso va, pues depende, a ver, al final los equipos son los que hacen que vuelva o que me vaya, no... ¿Sabes? A mí me da igual, sinceramente, irme a 1000, a 2000, a 3000 o a 200 kilómetros de casa, ¿sabes? Yo quiero jugar al fútbol, quiero ser feliz y quiero sentirme importante y hacer las cosas bien. Entonces, al final, también depende de los clubs, tío. No, nosotros al final somos un jugador, como ha firmado a alguien, pues me puede firmar a mí o puede firmar a otro. Eso al final... Pero sí que é certo que hai xogadores que están máis cómodos cando saen de casa e outros que botan máis de menos. E creo que nese perfil tires máis dos primeiros, que é o que acabas de dicir, que non che importa ir xogar como sea a Australia, con que estea ben o contrato e o obxectivo, o reto, non, do equipo, pa diante. Claro, yo soy de ese perfil. Yo soy perfil de que al final tengo una familia, gracias a Dios, que me apoya en todo, que me anima a hacer las cosas. Mi pareja también me anima y me apoya, entonces, ¿por qué no, tío? ¿Por qué voy a prohibirme o voy a negarme a una oportunidad cuando puede ser una buena oportunidad y pueden salir cosas bonitas de ahí? O sea, al final yo creo que es un error. Hay gente que comete sus errores y luego con el tiempo se arrepiente. Pues yo no lo voy a cometer, lo tengo claro. Yo, si me tengo que ir a jugar a Japón, me voy a ir a jugar a Japón. Lo tengo clarísimo. Ademais, dándoche igual o sitio, porque en Cáceres rendiche as mil maravillas que ten pinta de facer un frío importante en decembro e agora en Murcia ao sol, aínda que chovera esta semana, tamén rendindo moi ben. Sí, al final es lo que te digo, que yo soy tan básico en ese aspecto que me amoldo bien a todo. O sea, estoy cómodo en Cáceres, estoy cómodo aquí en Águilas, estoy cómodo en Coruña, estoy cómodo cuando juegan en el Bergantiños, estoy cómodo cuando juegan... O sea, yo estoy bien, o sea, simplemente... Yo quiero mi tranquilidad
me vale, yo estoy bien. Mira, xa que te fala de equipos, Antón, podemos repasar aí un poquinho a súa carreira. Non sei, a verdade que non... Canteirando montañeiros pode ser, porque xe falando así un pouco de ti e tal, dixeronme, ates que lle preguntar, no montañeiros non marcábamos un gol, só marcaba él, lembrome de un partido en Lalín con el tiña 30 e pico de fiebre, sacou no extra no descanso, marcou un gol, chegou a bus tiritando. Como foi esa historia? Buah, fue increíble. Esa historia fue que fuimos a jugar a Lalín y claro, yo fui a jugar, yo le dije al mister, mira, estoy malísimo. Y me dice, bueno, ¿puedes viajar? Y dije, a ver, poder puedo, pero estoy malísimo. Y me dice, bueno, tranquilo, no te voy a poner si no lo requiere la situación tal. Claro, y yo con ibuprofeno, con paracetamol, pastillas a tope, y llegué allí y nada, pues me puso en el descanso porque íbamos, no sé si empate o perdiendo, y nada más entré, la segunda jugada, un balón que cae a la espalda, corro, un gol. Y claro, yo llegué al bus y me acosté en un asiento que no podía más, con 38 de fiebre, tiritando allí en el bus, con todos anoraks puestos así al estilo manta. O sea, increíble. O sea, experiencias. Y no sé por qué me pasa, que cada vez que tengo fiebre meto gol. No sé qué me pasa con eso. De verdad, te lo juro, la temporada pasada con el Cacereño igual. Yo no sé qué me pasa. Cuando tengo fiebre... Tampouco forces, tampouco andes en camiseta e descalzo como dirían as aboas, non vai a ser o demo, No, a mí hay algún amigo del Cacereño que cuando, claro, también me pasó lo mismo el año pasado, jugamos contra el Sur Yaiza, que viajábamos un día antes, y lo mismo, me puse con fiebre el día antes de viajar, 38 y pico, nada, viajé igual, el mister lo sabía, me dijo que no pasaba nada, mientras que yo le diera el ok que estaba para jugar, que sí. Vale, entré también en el descanso y metí 2. Y luego, igual, estábamos en Lanzarote, la gente en pantalones cortos y camiseta, y yo con chaqueta y casi chaquetón puesto. O sea, igual. Dos cousas. Primeira, ir con fiebre a Canarias, manda narices. E a segunda, 2 goles con fiebre no descanso na segunda parte e Figo Cabola non decidiu Nada, nin 11 galego ni nada. Cero bola, Cristian. E mira que falamos algunha vez de que hai veces que fomos injustos, Sí, alguna vez te lo tengo comentado, sí, es verdad. Por seguir Dalle, Antón. Non sei se despois do Monta xa pasas directamente a cantera do Lugo ou hai algún paso previo por aí por algún sitio? No. Yo en el Montañeros juego cadete de segundo año, juvenil de primero y juvenil de segundo. Y me quedé un poquito quemado en ese aspecto porque, bueno, el tema en ese momento no estaba bien, quería dejar de jugar básicamente, quería irme a jugar con mis amigos al equipo del colegio. Y justo mi amigo que me iba a ir por él al equipo del colegio, me dice... bueno, no, eso fue en cadetes, que me dijo que fuera al Montañeros, pero yo me iba a ir al equipo del colegio. Y nada, pues después de ahí yo jugaba fútbol sala y fútbol 11, compaginaba. Y me dice el entrenador de fútbol sala, pues vente, no sé qué tal, y dije... ¿Quieres que vaya? Y me dice, sí, vente con nosotros, tal. Y juvenil del tercer año lo pasé en el... No, juvenil de segundo año, macho, me estoy liando. Juvenil de segundo año lo pasé en el Orilla Mar, que fue cuando ascendí a Nacional con el Orilla, y el juvenil del tercero ya lo pasé en el Lugo. Ahí ya empecé en el Lugo y ese primer año y los 4 años de sub-23 vinculados a ellos. Por vincular, por enlazar un pouco as dúas cousas, porque ademais teña unha pregunta por aquí Skullmar que dicía como foi vivir a situación extradeportiva en La Nucía. Creo que tamén nese que che resbale un pouco todo o que vai pasando agora xa con esa medio madurez, maleidade que tes, que ainda eres novo e tal, creo que tamén no propio Lugo, en La Nucía, creo que xa viviche bastantes caras amargas do fútbol tamén, non? Entón creo que xa estás máis curtido en batallas. Sí, la verdad que, mira, estuve en La Nucía en 2 épocas. En la primera no jugaba nada, sinceramente, jugué 70 y algo minutos en una vuelta entera. Y ahí fue cuando me voy al Bergantiños, en la segunda vuelta. Y de la segunda vez que tal, sí que jugaba más, y que, bueno, que era un buen jugador, pero lo que pasa es que ese año no tenía... No sé, no me entraban los goles, le daba el palo, le daba el larguero, hacía un parado en el portero, bueno... Esas cosas que nos pasan a todos. Y al final ese año también viví lo del tema de impagos, estuvieron 4 o 5 meses sin pagarnos. Viví también que nos pincharan las ruedas a 8 o 9 jugadores, nos pincharon las ruedas. Bueno, al final viví también ciertas caras del fútbol que bueno, me tocó vivirlas y siempre con una sonrisa, de verdad.
siempre una sonrisa en la cara, y llegaba al día siguiente y a hacer las mismas bromas con los compañeros y intentar llevarlo de la mejor manera. Sí hay gente que le afecta más, sí hay gente que se quería ir, por ejemplo, de esa situación, que se quería ir para casa, pero bueno, es lo que te digo, al final yo me lo tomo todo a bien, intento llevarlo a la cosa mejor posible y creo que con una sonrisa, llevándolo alegre, es la mejor manera. E ademais, por seguir falando de cousas amargas, logo xa igual tocamos algunha contenta, pero bueno, estamos nese momento. Previo ao turrón, sabes? Ahora Claro, mismo claro. amargo previo ao turrón do Nadal. Pasache unha miopericardite, creo, no Lugo, pode ser? Sí, Eso, yo el nada, año... suena jodido. Sí, a ver, yo soy... Mira, el año que acabo la temporada en el Bergantiños, cedido, acabo y meto un gol con la Nucía esa temporada y 5 con el Bergan, creo, si no me equivoco. Vale, pues esa temporada yo iba a hacer la pretemporada con el primer equipo del Lugo, ese año. Y cuando anuncian quiénes van a hacer la pretemporada, me anuncian a mí, a Dani Vidal y a más gente. Vale, pues estaba yo de vacaciones con un amigo en Canarias y de repente me empecé a encontrar mal, empecé a sentir una presión en la boca del estómago y pues fui para 4 días y me quedé ingresado 2 semanas allí. Tenía unos ritmos cardíacos muy elevados, tenía pues el miopericardio, es como el músculo que envuelve al corazón, si no me equivoco, el corazón o una parte del corazón, pues se me había hinchado, se me había inflamado, no sé, lo tenía infectado. Entonces fue como que me dijeron, tú no te puedes ir, porque esto es serio, o sea, te puedes quedar en el sitio, en el avión. Y pues nada, pues me quedé allí, tomé la medicación pertinente, me hicieron las pruebas que eran oportunas en ese momento, seguí con medicación, pues te diría que un mesecito, un mes y medio, y a raíz de ahí estuve casi 6 meses sin hacer ninguna práctica deportiva, ni gimnasio, ni correr, ni entrenar, nada, absolutamente nada durante casi 6 meses, y luego a partir de ahí en noviembre, a finales de noviembre, pues a lo mejor el 20 y pico de noviembre así, empecé a entrenar con el Lugo B otra vez y volví a jugar otra vez, volví a encontrarme bien, que esa fue la temporada que debuté en segunda división con el Lugo. Claro, y se diso o bonito antes de que o digamos no está tan... Claro, pero es que luego, después de debutar, me rompo el peroné, ¿sabes? O sea, que vaya desgraciado fui, chaval. Pero bueno, ese debut en Cartagena creo que... Sí, por encima aquí al lado. Sí, la verdad que fue un día muy bonito, porque, a ver, siempre cuando vas convocado tienes ese de, buah, quiero jugar, voy a jugar, venga, ojalá jugar, ¿sabes? Y al final ves que te llama el míster que dice, venga, va, tal, vas a entrar, tal, y dices tú, joder. Pero luego una vez entras, te lo tomas como un partido normal. Al final, yo en mi caso me lo tomé como un partido normal, de decir, voy a intentar aportar lo que pueda, ¿sabes? La gente no se va a esperar que yo solucione el partido, pero yo voy a intentar aportar lo que pueda. Aunque fueron pocos minutos, pero bueno, oye. Outro partido tamén especial na túa carreira, xa por ir rematando, que levamos hoxe aquí moito tempo falando con Cristian xa, ese gran salto, non? Na 24-25 chegas ao Cacereño, 9 goles na primeira volta, e o partido de Copa do Rei ante o Atlético de Madrid, no que ademais das unha asistencia case nada. Sí, ese sí que fue un partido precioso. La verdad que estuvo muy chulo, tío, de los mejores recuerdos que tengo yo a nivel futbolístico, porque me acuerdo salir por el túnel de vestuarios y claro, acostumbrado a ver a gente de tu liga, ver a, no sé, decirte, a gente de segunda red, gente como tú y como yo, pues gente así. Como a mí pues, no, claro, xa te digo que como a mí no. Bueno, a ver, ya, pero me entiendes. Sí, es broma. Pues nada, acostumbrados a ver a esa gente así y de repente miras para el lado y ves Charlotte, ves Julián Álvarez, Rodrigo de Paul, tío, que yo los veo en la tele, ¿sabes? No estoy familiarizado a verlos aquí en persona, aquí a mi lado, ¿sabes? Y ver que estás saltando o que te embiste el Lenglet o que te embiste el Lenormand. Es decir, madre mía, qué fuertes están, tío, es que eso no es normal, ¿eh? A esa gente le da algo, les tienen que dar algo. No es normal lo fuertes que están. Home, pero imagino que ainda tes aí a cousa de chegar ti tamén, ou seja, se chegas en algún momento ao fútbol profesional tamén te verás así de forte como a eles, joder.
Eso espero, a ver si siguen dando esas cosas para cuando yo se me dé por llegar o algo. Ojalá sigan dando, porque no es normal esa gente, de verdad. Yo me quedé loco. El que parecía más tirillas, madre mía, eso era una locura. Qué fuertes están todos. Bueno, por ir rematando xa, para que tomalles tamén un poquinho, van 2 tempadas consecutivas sen medo a trocar de equipo no mercado invernal. Estás contrato de longa duración, estás contento, estás querido, xa o dixestes. Pero bueno, son 8 goles en 15 partidos, pero realmente a estadística é un gol cada 80 minutos. Claro, se chega a oportunidade de mercado de inverno tal, non sei que, de unha categoría superior como pode chegar con estes registros, tiene un miedo. Sí, yo no tengo miedo a marchar, pero me refiero, al final, yo creo que ahora mismo en la situación en la que estoy y con el club que estoy, con el equipo, con el míster, yo no quiero irme. Sinceramente, en este momento no quiero irme. Estoy muy contento aquí. De verdad que siento que aún tengo que evolucionar mucho. Con este míster estoy aprendiendo muchísimo y estoy mejorando un montón, siendo muchísimo más completo en muchos aspectos. Y yo no quiero irme porque quiero lograr el objetivo, quiero hacer las cosas y quiero también un poquito de estabilidad en el sentido de, estabilizarme también un poco en algún lado. No te digo estabilizarme, quedarme aquí 20 años, pero que estabilizarme un poquito en el sentido de que aquí me siento bien, me siento querido, me siento apoyado, siento que las cosas están saliendo bien porque se están haciendo bien y eso es de valorar también. Sí, señor. Algo máis, Antón? Nada máis. Pois estamos moi ledos de que vayan así de ben as cousas, que sigan así de ben, que fica cobra non sexa gafe, que ás veces pasa, así que dende aquí cruzamos tamén os dedos para que sigan indo ben as cousas e Cristian siga marcando goles. Moitas grazas por estar aquí connosco no Once Galego, tío. Unha aperta forte. Muchas gracias, un abrazo a todos, ¿vale? Veña. Aí está, Antón, Cristian Martínez, un grande, sí señor. Está o chat aí aplaudindo. Sí, señor, bravo, Gustoume moita conversa, Sí, a mí tamén. Normalmente levábamos moitas semanas tendo conversas máis de vacile, máis de fútbol máis humilde, entón ver esa outra cara tamén, non? De xente que anda por fora, que anda así máis loitando por ser profesional, pois estivo moi ben. É que creo que precisamente esa cara, non? A cara de que está preto, porque é un tipo que leva un porrón de goles neste último ano e que obviamente, pois mira, agora está líder do grupo 5 a segunda ou 4 ou que sexa, a segunda federación. 4. Está preto de 4 e non pinchei a clasificación porque non quero vela. Vale. Sí, xa me estramo a mí. Non quero vela, o Águilas está líder, xa sabemos todos. Sí. Non quero ver a clasificación máis. Creo que ademais notase que está cómodo, porque que lle gusta o que... Onde está, polo que fala, ten pinta de ser un futbolista que estudia o grupo, gusta e está interesado de verdade nese proxecto. Contra quen xoga, sí señor. Bueno, temos o gimnasio e agora toca cear, non? Xa nos entrou a larica, temos un pouco de fame, temos que cear os ovos da boa, os mellores do mundo. Ademais, onde imos agora, Antón, porque pasamos de Murcia a Lalín, en Lalín, pois os irmáns Casal xogaron e deixaron moi boa pegada. Ruta de la Plata e xa está. Collemos un coche, calquera marca de coche se quera patrocinarse aquí en Figa Coa Bola e benvida. Os irmáns Casal que deixaron boa pegada en Lalín, como boa pegada deixan sempre os ovos da boa, os máis ricos, os camperos, os de Melide, os máis saborosos. Aí está el huevo de la abuela. Cuidados, atentos sempre a todo. El huevo de la abuela patrocina o bazo da xornada. Boto de menos a Jatalín porque ademais co que imos vivir agora seguramente Jatalín metería cera, sabes? Jatalín me estaría diciendo, bueno, que vergoña, non sei que, hai gañas de traballar. Nada, non sei que, hoxe nada, hoxe falta temos Jatalín. Xustificante. Menos mal que Jatalín, que Madialevo está facendo o papel de Jatalín, que xa mete voi algunha dicindo que non fora o gol no 90, que fora no 88, bueno. Andará enfermo non, estaba traballando, porque hoxe como tal non hai prota no bazo da xornada, imos repasar como tal, os
protas somos nós, pero bueno, tamén o que imos ver, claro, tamén o que imos ver. Porque imos repasar un pouco o triunfo do Lalín no Monolanxo Cortizo por 4-1 ante o Puebla, e o Bazo ia ser un profeta na súa terra, Eloi Ferreira, que levaba semanas rondando o 11 galego, e que hoxe considerábamos con 2 golazos que marcou, que tiña que falar connosco, pero o chollo manda, o traballo manda. Cholla no aluminio, que é unha profesión moi digna, cholla no aluminio, e hai unha obra que rematar antes de fin de ano, entón, en principio iba a poder estar connosco, despois finalmente soubo cando ia entrar no traballo, pero non cando ia sair, non pode estar aquí connosco, pero sí que nos deixou este vídeo, pois agradecendo que sexa o Bazo da xornada no 11 galego 134. Hola amigos, que tal? Espero que vaya todo ben por aí. Moitísimas gracias por contar comigo neste 11. A verdade é que están salindo ben as cousas por aquí, por Lalín. Esperemos que continue esta racha positiva desde que veo Dani, a verdade, pues, estamos dando o que se esperaba de nós, non? Que é estar aí arriba e luchar por o que temos que luchar. Moitísimas gracias por contar comigo e espero que todo vaya ben. Feliz ano e boas festas. Unha aperta. Enfocou aí o seu compañeiro, traballador tamén no aluminio que chegaba con el. Metedes a calquera no 11, tío, moi ben. Nada, grazas tamén a Eloi, por suposto, por reenviar este vídeo. Unha mágoa non poder falar aquí con el, que recibira tamén os vaciles do chat, que é o bonito de todo isto. Pero bueno, como decía el, van moi ben as cousas por Lalín dende que Dani Méndez asumiu o cargo como interino, agora xa como adestrador principal no Lalín. E o Lalín, como decíamos, pois venceu no Cortizo por 4-1, e temos que ver os goles. Os dous de Eloi, polos que ia ser o Bazo da xornada, son 2 golazos, pero é que houbo máis, Antón, houbo máis. Sí, pero bueno, por contar a historia completa, bueno, vamos goles, vale. Eloi, o primeiro, para dentro, pa. Di, a historia completa. Que queríamos falar tamén en representación de Eloi Ferreira, porque Dani Méndez leva 25 dos últimos 27 puntos. Bueno, pois pode entrar Dani Méndez a falar do Lalín así en xeral. E tamén teña unha reunión de chollo, así que aquí non acompaña o traballo na Lalín a golpe de luns. No, a ver, pero creo que é unha boa fechadura de círculo, non? Aquí sempre facemos a pregunta clásica de que se dedican os protagonistas, sobre todo de terceira e preferente, máis alá do fútbol, porque do fútbol non viven, teñen que buscar outros chollos. Entón, ata certo punto é bonito, aínda que estiveramos fodidos pola tarde, é bonito que sexa o propio chollo o que nos impide falar con, neste caso, cos protagonistas do Lalín hoxe, non? Un por reunión do traballo e outro porque ten que chollar que a obra, senón non pajan. Se non chega para fin de ano non pajan, é o que hai. A mí por bonito non me ven nada, pero sí, por duro sí que... Por duro sí, é o que hai. Oxalá non traballar, evidentemente, pero como di a canción, eu non quero traballar. A ver, mira, o controle de Griezmann no primeiro, Controle un escándalo, que control. No minuto 2. Sí. Tamén gran partido de Manu Vilariño, creo que vai marcar o segundo. Boa repe, esa cousa túa, Mira que golazo, pa. Bicicletiña antes, moi ben. Mira, no 2 e no 8 entrou o Puebla algo dormido o partido, No Cortizo, no minuto 8 xa gañaba 2-0 Lalín. De Eloi, a pase tamén de Manu Vilariño. Marcha o porteiro e como 33-3-0. Case nada, No 33-3-0 acabaría o partido 4-1. E quen marcou o cuarto? Bello amigo tamén, Brais Calvo. Clásico do fútbol galego. Fenómeno, amigo. E mete un golazo que, bueno, hai que intuir un pouco. Sí, non enfocou a cámara de TV, non enfocou a dereita, pero bueno, por como celebran, coido que foi un auténtico chicharro. A cámara fixo o mesmo momento que eu antes cos ovos da boa, que en vez de meterlos para que... Bueno, a verdade é que merecido ese ovazo para Eloi Ferreira, sobre todo por este control maravilloso no primeiro, pola acción na que canea o porteiro no terceiro. Son 4 moi bons goles do Lalín, 4 golazos. O de Brais Calvo tamén, aínda que non se vexa polo que nos dixeron, foi un auténtico golazo. E que tamén é certo que Brais Calvo, goles feos non soe marcar, Os que marca, no. Os que marca son bonitos case sempre. O cámara non confiaba, exactamente. 2 asistencias de Manu Vilariño tamén, efectivamente. Moitos partidos vin eu neste campo, di Madia Levo. Pois mira. Pois moitos abrigos tivo que levar, Sempre me flipou que vestiran igual que o Milan. E o frente rojinegro aí animando na bancada tamén. O Lalín, ollo.
ollo co Lalín, porque con esta vitoria, que xa leva unha xeira espectacular, como dicía Antón, dende que chegou Dani Méndez, pois 10ª vitoria, 33 puntos, mira, todo 33 hoxe, estará Alonso encantado. É verdade que seguir o ritmo Negreira, que leva 10 vitorias consecutivas, pois é tarefa ben complicada, pero bueno, aí está a caza do líder, xa segundo clasificado por riba do Orredes, que queda con 32, Santirso 29, Betanzos en playoff aínda, marcou por certo Raúl Pita e vai volver non entrar no 11 galego, inxustos un día máis. 27 puntos pechando posición de playoff, Negreira 38 e Lalín 33. Aí está a clasificación desta preferente norte, e isto foi o bazo da xornada, Antón Vieites. Non sei se queres aportar algo máis. o Raro, bazo tranqui, sí. A ver, foron 4 bazos, iso é certo, pero é verdad que bueno, botamos un pouco de menos falar con Eloi, así que iremos, porque seguramente xoguen promoción de ascenso, probablemente, ou ascendan, en consecuencia. Teremos que falar do Lalín, seguro que nos meses importantes e definitivos da temporada. Pois aí están os dous protas deste 11 galego 134, Eloi Ferreira, protagonista do bazo da xornada, e Cristian Martínez, co que acabamos de falar, xogador exalta da xornada nese grupo 4 da segunda federación, co Águilas líderes agora mesmo. Cristian Martínez dianteiro, leva o 9, vímolos no gol, xa está desvendo onde está colocado, non? Para entendernos de como vai a ser este 11. Xoga de media punta, ainda que estea por aí. Pasa que, claro, con tantas cousas que ten ao seu redor, pois había que colocarlo en algún sitio. Pero sí, vamos, hai 3 dianteiros, un fora de posición, non hai ningún central ao uso, xa o dixemos antes, imos facer unhas trampas criminais. O central dereito é carrileiro dereito, bueno, o sexa, o de hoxe é para que se ti estás sacando carné de adestrador, creo que non cho dan se ven este 11 galego, xa cho digo. Probablemente. Pero bueno, é bonito tamén. En a portería tivemos onde elixir, pero bueno, sobremaneira, porque mira, Radu, por exemplo, para un penalti e gaña o Celta. Santi Canedo, que non vai entrar ninguén do Bergan, para un penalti, fai un partidazo con varias paradas de moito mérito e tampouco vai entrar neste 11. Eloi do Cea de Ribeira tamén para un penalti, despois o vemos, que vai nos vídeos destacados. Tampouco entra. Por qué? Pois porque era unha batalla pola permanencia, porque o Silva quería sacar a cabeza, e estivo moi ben nos carrís. Mini Buggy, claro que sí, Mini Buggy do Silva, Antón, a nosa terceira protagonista. Sí, gustoume que escoitei na narración minibuga, que claro, un coche pequeno, non? Pois de pequeno nada, porque fixose enorme na portería dos Carrís para sacar ese partido, ademais deixando portería cero, xa o dicía os dous presidentes na previa do partido no Galicia en goles, que ia ser un partido de poucos goles, e o que deu foi Rodri para a fita para o Silva, e o que deixou a portería cero foi Mini Buggy, e creo que merece sen dúbida estar neste 11, porque é un partido dos que troca tendencias. Agora seguimos con Mini Buggy, pero que apareceu Jatalín. Boas noites, Jatalín, que tal, como estás? Está en Canarias. Sí, un pouco tarde. Un pouco tarde. Unha hora tarde. Hoxe non cobras, Jatalín, hoxe non cobras. Ademais, un tipo que chega unha hora tarde. O primeiro que dixo foi o Lalín 11 puntos suspensivos. O sea, acabamos de dicir que cholla no aluminio, que non pode estar aquí connosco Eloi Ferreira. Jatalín pensa que foi porque saiu de festa e non pode estar aquí connosco. É que como é este Jatalín, de verdade? Non sei, porque non entrei nas mensaxes de Twitter dende que actualizou Elon Musk o Twitter e hai que meter código para entrar as mensaxes. Sí, é verdad? Non sei, habitualmente os luns pregunta: temos horario hoxe? Sí. Hoxe currades ou vagueades, a mítica tamén de Jatalín. Non sei se preguntou hoxe, non? Hoxe non preguntou. Vale. Hoxe non porque preguntou. Digo, se chegas a ver horario e aparece 51 minutos tarde, para tirarlle das orellas. Imos ver o que fixo Mini Buggy, as paradas máis importantes de Mini Buggy. Mira, este no primeiro tempo é difícil intuíla, porque parece que ya vai dar aí o... Bueno, de feito pide penalti o dianteiro do Barbadás e acaba sacando a Mini Buggy. Esta xa no segundo tempo, este disparo aí a boca xarro, e chapando, participa no gol. Mira, saca el de porta, hai unha peiteada fermosa. Bo control de primeira, se aparece para a fita, que dende a banda esquerda, perfil esquerdo, pois acaba marcando o gol do Silva, efectivamente, perna mala. E xa prácticamente na última acción, mira esta, moi listo para intuir que vai rematar en lugar de que vai centrar aí o xogador do Barbadás. Despois, evidentemente, das que non saen como tal nas paradas que nos mandaron, pois moito centro lateral, moito despexe de cos puños, porque sabemos que nos carrís e que tamén co estilo do Barbadás, e máis nun partido no que había tantísimo en xogo por esa zona baixa, pois tivo que intervir, tivo que estar moi seguro tamén neses balóns a pelota parada e nos centros laterais Mini Buggy. Así que un gran partido, e tamén
merecía un pouco, non? Porque houve semanas nas que entraron outros compañeiros, pero Minibugui merecía esta estrea xa no 11 galego e quixemos darlle tamén ese recoñecemento, non? Neste 11 galego. E un Silva que con estas paradas de Minibugui, co gol de Parafita e cos 3 puntos, pois que xa non é derradeiro clasificado, xa non é cabeiro da táboa. O Barbadá está con 8 puntos, Silva con 10, Noia con 12, Barco 13. Por certo, dixo Veró Quisonte que Agustín Ruiz vai ser o adestrador do Barco despois da renuncia de Lino Estevez, que é o Barco 2-0 na Lomba ante o Arousa. Cambados 14, Viveiro 16, Arteixo 17, Estradense 18. Schoolmart, quen baixa da terceira federación? Boa semana para preguntar isto, porque a semana pasada, non sei se o dixestes ou dixemos ou... Claro, sen os triunfos de Noia Silva, é que os seguintes non gañaron, entón Noia Silva estaban a 2 vitorias da permanencia realmente. Agora xa están a 1, están no tren, equilíbrase todo un pouco esta semana cos triunfos dos que veñen, dos que están en descenso, digamos. E por iso tamén foi unha das razóns polas que quedamos con Minibugui na porta deste 11 galego 134, porque evidentemente precisaba xa asomar un pouco a testa ao Silva, que estivo moitísimas semanas de último, que tamén o dicía Diego Armando no Galicia en Goles, que é moi importante a nivel mental ver a clasificación e non verse no máis abaixo da táboa, non verse como cabeiro para empezar a recuperar esa confianza do Silva, e veremos que pasa. Queda moito, Schoolmart, queda moito, non hai nada claro. O Estradense vai en picado, Dima de Alevo. Son 2 vitorias consecutivas do Silva a domicilio, na Cheda, bueno, non sei se por aí na Cheda, supoño que sí, contra o Lugo B, nos Carrís, e claro, pasa que é o peor local da categoría, no que levamos de tempada. É curioso, pero... porque o Silva nos últimos anos, sempre que estivo na terceira, na grela sacaba unha morea de puntos. Eu creo que esta semana contra o Racing Vilalbés, coa inercia que levan, cuidado, vai acabar o Silva o ano, non sei se en postos de permanencia, pero máis preto ainda. Imos agora a falar do de Marcos Piedras, a falar do central dereito, que como dixen antes é un carleiro dereito, porque vai avión. Futbolista predilecto para min dende hai bastante tempo. Todo de acordo, levas tempo claro, que dando a chapa. Dicilo agora moi populista, pero estás ti de testigo, non? Sí. Todo vale, testemunha, sí. Javi Rueda, do Celta, que ademais quero comentar algo sobre a celebración da asistencia do primeiro tanto que marca o Kraken Williot Swedberg. Antes falamos un pouco do partido, esta foto na que non estaba Brian, pero hai que restarlle peso e importancia, un cabreo sen máis. Para pechar un 2025, como dixo Claudio Giraldez, inolvidable, Antón. Mais alá desta tempada de ese sí ou se non, o certo é que o 2025 pois foi espectacular pro Celta. Que queres que te diga? Nada. Si querías é que vamos a ver. Eso. Sí, bueno, custou gañar, non sei que tal, o Celta está oitavo. Xa, é que é unha animalada. O Mércoles está nos 16avos de Copa contra o Albacete. Poderá pasar o que sexa. Vez de facer un partido malo contra o Bolonia, sí, pero estás en Europa League, o lóxico e normal é que obviamente despois ti cando vas a xogar a Bulgaria contra o Ludogorets tes o top 8 tan preto que dis, bueno, igual entendo a decepción de Europa League, pero lóxico é que mínimo unha ronda máis vayas a xogar, por lo tanto é inolvidable, e o equipo con todas as competicións, toda a carga de minutos, todos os partidos, todas as viaxes, a 15 de decembro eu creo que está por riba das expectativas. Oitavo clasificado, chegou esa primeira vitoria por fin en Balaídos 2-0 ante o Athletic Club, con gol de Williot e con gol de Jones El Abdelawi, con ese apunte táctico do que falábamos antes cando preparábamos o guión, do listo que estivo Claudio Giraldez, foi opción como mellor míster, non gañou, xa vos anticipamos neste 11 galego por ese ataque entre centrais, por correr con Williot e con Jones El Abdelawi, os lanzamentos pois de todos, non? De Aspas, de Mingueza, do propio Javi Rueda. Así chega a acción do primeiro gol xusto no segundo tempo, iniciar o segundo tempo, balón de Mingueza, de primeiras, xusto despois de que bote Javi Rueda ponlle a Williot, non chega Aspas a rematar e Williot coa testa pois mete a pa dentro. E o que quería dicir, foto de arriba dereita, está como mirando o ceo levantando os brazos Javi Rueda. Coa irrupción que tivo na primeira, co ben que o está facendo esta tempada en Europa, marcando incluso e asistindo moitas veces no Celta, creo que levaba un meseciño no que moitas veces chegou á liña de fondo con vantaxe para poder asistir e
parecía que non lle daba, que non lle chegaba ben, que non acertaba nese último pase, que lle faltaba un poquinho de finura para finalmente, despois de facelo absolutamente todo ben na xogada, chegar á liña de fondo e non atopar o pase. E creo que é liberación esa celebración. Creo que mira o ceo e di por fin de primeiras en unha acción moi importante, porque a primeira parte foi un bodrio dos dous equipos, pois chega esa asistencia de Javi Rueda para o gol de Williot, e no segundo, aínda que non é asistencia, fai un autopase maravilloso para sortear a Adama Boiro, porque Yuri lesionase xusto na ocasión que falla Jones El Abdelagui na acción anterior, pois autopase a Adama Boiro, balón que non é o mellor do mundo, dirección Jones El Abdelagui, pero que toca a Vivian e o fai bo, grazas a Ourense polas súas raíces, pois que acaba marcando El Abdelagui, que mira, aí está, un máis pa causa, que falta fai, así neste Celta 2-0, e Javi Rueda pois que merece esta estrea no 11 galego. O Celta queda con 22 puntos, a 2 do Betis, que non sei como vai agora mesmo, non sei como vai o Betis, que estaba xogando contra o Rayo Vallecano en Vallecas, pero queda o Celta con eses 22 puntiños. Mira, 0-0 no 63 está o Rayo Vallecano Betis, así que veremos. Cando queira o meu coleguiña Íñigo Pérez mete algún bao no partido, sen presa. Sen presa, non? Non hai presa. Vale, 0-0 di tamén Jatalín por aí. Pois Javi Rueda, central dereito, valga miña nai. Algo máis querías apuntar, perdón. Unha cousa rápida. É que é un tipo que troca defensas, quero dicir, coa profundidade, a velocidade ou a fortaleza ao tren inferior que ten, é un tipo que troca a maneira de defender cada un, porque non podes presionar en altura porque vai a rachar as costas sempre. Entón, para mí é un tipo fundamental no esquema de Claudio Giraldez. E o que quería decir sobre o que comentabas ti de esa celebración de liberación, porque sí, irrompiu moi ben na primeira división en Europa. Eu creo que fixo 2 primeiros meses de competición escandalosos, asistindo o día do Pau, que foi o 3 de outubro e tal, non sei que. A raíz de aí, hai que empezar a coidalo polo tema físico, molestias, tal. Logo é cando se rompe, está apartado un pouco unhas semanas do equipo, e claro, era importante, sobre todo, recobrar, supoño que certa confianza. Aí entendo que hai traballo increíble del por volver ao mesmo nivel físico de Laura Centoira para recuperar o nivel mental, e claro, influe un pouco supoño que todo, pero que un pepino de futbolista. Por certo, que tiña aquí apuntado as estatísticas que ao final non dixen, vinas en Twitter, non sei nin a quen, non me lembro, roubeillas con toda. Xogou 61 minutos, porque como facían antes o chiste Madialevo e Vol, que deixou a cara no partido, porque acaba nesa acción cos tacos de Nico Williams, pois tendo que sair por unha ferida bastante aparatosa na faciana, unha asistencia e outra prácticamente, 18 de 27 pases acertados, 3 regates completados, 2 recuperacións e 8 de 12 duelos, que non se di en galego duelos, gañados, case nada o partido de Javi Rueda para estar neste 11 galego da xornada. Imos coa maior trampa da historia dos 11 galegos, quizáis non, porque levamos 134 e hubo trampas de carallo, pero esta é das gordas, porque entra no top. Central do medio, central polo centro, líbero prácticamente, Samu Rodríguez do Compos, Antón, claro que sí, home, inventando fútbol. Sabemos que o contrincante contra o que xoguemos non teña un Fellaini de turno na dianteira, porque un Papegalle. Porque vamos sufrir en faceta parado, pero que foi precisamente o que tivo diante o Compos esta xornada. Correcto, porque sí que é certo. A ver, esta trampa porque a fixemos, bueno, ten un razonamento. Eu teño visto algunha vez a Samu xogar de central. Hai moito tempo. Pero sí que algunha vez xogou de central. Claro, é que era por axustes de guión, encaje de bolillos, prácticamente. Que pasa? Que dende que deu certa exhibición nas Iroas diante do Bergantiños, no que o Compos venceu ese partido por 0-4, meteu un hat-trick, hai 34 11 galegos, 11 galegos 100, que estivemos grabando con el Novero Boquete nese vídeo de YouTube tan especial por ser 0-11 galegos, sempre os adestradores que tivo, que non foron poucos dende aquela, porque Antón Permui, o ano de quen Ben Mitchell, Ben Luisito, agora con Secho, quero dicir, non son poucos, xa. Pois sempre lle acercan, claro. Sempre lle acercan a área. Que lle acercan a área contraria porque é un tipo que ten gol. O que ten gol, tamén un futbolista que soe marcar goles increíbles. Eu teño, creo que un gol despois da súa lesión, o primeiro gol despois da súa lesión de Cruzados, é un gol que lle fai cando Compos está sufrindo, bueno, non me acordo o rival, pero un golazo, un pepino de 30 metros a escadra directo. Non sei contra quen, un partido de remate. E ia dicir que nese do 11 galego 100 é o do Bergan, que xoga de extremo, que fai un partido criminal e marca 2 auténticos golazos.
ese día. Así que, bueno, a ver, di Jatalim que salga un do Compos, estades enfermos. Xa o contamos, puxeno de novo esta fin de semana en Instagram, gañou o Negreira 10ª vitoria consecutiva e puxen pulgar arriba se coñecedes o síndrome do líder do 11 galego. Xa contamos 1000 veces, os equipos que van primeiros clasificados con bastante diferenza, pois como que lle damos menos mérito ás vitorias que levan, damoslle menos mérito no 11 galego a que o Compos desecho estea invicto a estas alturas na terceira, que non perder aínda ningún só partido, tanto se falou deses empates que cedeu co Céltica, co Gran Peña, non sei que, pero aí está, e cada vez con máis vantaxe, máis 6, vale, a vitoria do Arousa, e campións de inverno, entón, ademais, di Jatalim, un do Compos estades enfermos, pero que o gol que marca Samu é o gol que soñamos todos, ademais contra Montañeiros que chegaba moi ben en el Viña, na estrea del Viña do Montañeiros, o balón aí cara atrás, e según lle ven de primeiras que a pode sacar do estadio, pona na escadra, que é un auténtico golazo de Samu que tiñan que estar neste 11 galego, entón. Sí. Eu creo que foi, mira, 31 de marzo de 2024, Compostela, un Guijuelo 0, gol de Samu Rodríguez. Pois creo que un gol semellante, un golazo de fora da área, teño sensación, creo que porque estive nese partido, pero non de a complexidade deste gol que bueno, é que ademais, quero dicir, a trayectoria do balón é que non cae, é que vai a seguir así recto, pepino, dirección á escadra, estiver onde este. Nada, tremendo, tremendo. Ademais, nun partido, pois, polo que estaba contando tamén Alfonso Núñez na Radio Galega, que estivo moi entretido, que foi un bo partido para o espectador neutral, que o decide o propio Samu con este auténtico golazo, porque o Montañeiros tivo as súas opcións, porque é un moi bo equipo que está facendo as cousas moi ben na terceira, e con Montañeiros, Antón, temos sempre a coña xa instaurada da televisión, desas 55 pulgadas que Jairo Arias transporta a todos os campos galegos antes e despois para facer análise do rival, para facer análise do partido. E claro, estreaban el Viña, primeiro partido oficial en el Viña esta temporada despois de xogar en San Pedro Bisma, e temos vídeo de como transporta Jairo Arias a televisión de 55 pulgadas. Atentos. La tele va nueva para casa, y no la rompemos ni nada. Aí están, aparte o vídeo mandounolo un gran amigo e ademais imos facer cosas con el no futuro, así que stay tuned, como se di nas redes sociais, permanecede atentos e seguideo, porque é un auténtico fenómeno en Instagram. El analista de fútbol mandounolo el, e foi gracioso porque nos di non sabedes o gracioso que foi ver a Jairo coa televisión sen poder cargar con ela e pedíndolle axuda a xente tamén do seu corpo técnico. Oye, axudádeme a levar isto que hai que cargar no coche para marchar del Viña. Un fenómeno Jairo Arias, e o Montañeiros que vendeu cara a súa pela ante o Compos. Sí, é que é un fenómeno que isto quería decir, porque, a ver, despois de perder un partido contra o Compos que non merezo perder, porque non mereceu perder o Montañeiros, hai que saber cambiar o chip rápido e decir, bueno, non pasa nada, perdo contra o Compostela, un partido non merezo perder, pero está contento, ten que estar contento polo rendemento do seu equipo sendo recén ascendido, porque está a facer unha primeira volta moi boa. Ademais, quedeme con ganas de preguntarlle na radio, que lle preguntaste ti que a semana que ven había que cargar a televisión a Calavagueiros. Claro, hai que levar ata Calavagueiros. Xa podía acceder un poquinho a televisión no bus para que os rapaces xoguen a Play un pouco. 55 pulgadas. Cuidado, xogar aí un FIFA camiño de Valdeorras, case nada, case nada. Ademais, Coruña Valdeorras que poden ser 3 horas. Ti especialista en... Sí. Pontevedra o barco eran 3 horas, sí. Dan para un torneo de... Home, claro. Se gaña, se a volta, vamos, torneo 100%. A volta non, a volta mellor na tele escondida, non vai a ser que... Non vai a ser lo demo. Pois con esta vitoria o Compos, como decíamos, vai ser campeón de inverno porque ten 32 puntos, 6 de vantaxe respecto do Arousa, 26, gañou o Somozas ante o Estradense 25, o Racing venceu pola mínima ante o Céltica 24 e o propio Céltica 22, empatado co Boiro e co Polvorín, que gañou no derbi provincial ante o Viveiro, nun partido no que o Viveiro mereceu máis polo que nos contaron. E o Montañeiros que dá con 20 puntiños, pois a caza dese triplo empate con 20-2 dese Céltica, Boiro e Polvorín. E pecha a defensa... perdón. Compostela, Somozas, sábado 7 da tarde, en principio irei ao campo por primeira vez na temporada. Celebramos, pode deixar o Compos a 10 puntos. Por fin vai falar Antón Vieites do Compos con criterio. Claro que sí, como debe ser. No, perdona, pero foi un partido de Salvador Otero, perdona, pero vamos a ver, o primeiro que dixen dende a xornada número 1 é hai que sumar en todos os campos. Está sumando en todos os campos, non perdeu ningún partido. Xa está, non hai máis.
con iso normalmente chega. E máis co equipo que ten o Compos. Por certo, non sei se contalo ou non contalo. Conto ou non o conto? Dixéronnos que marchou, que fixo un Brian Zaragoza Carlos López, que marchou bastante enfadado coa súa participación neste Compos. Dende logo, con Maceira diante é difícil participar porque Maceira está facendo un temporadón. Que intentas? Que buscas? No, romper a armonía do... No, busco que é o mercado de inverno, que hai un xogador que non está contento co que está participando, o mellor por aí, pois ollo, no? Pode pasar cousiñas. Decidirá o corpo técnico, a dirección deportiva, que curiosamente, como eu mesmo, pois é máis fácil para decidir, supoño. Non sei. Tamén, evidentemente, poño en barbeito todo tipo de informacións. Eu non estaba presente, foi o que nos dixeron, non teño nin idea. Vamos, tampouco fago con ninguna intención de fastidiar o vestiario do Compos. Ese é mentira, dende aquí pídolle perdón a Carlos López, que é un tipazo. Obviamente, a ver, contarnos iso. Chegounos aos dous, quero dicir. Mira, novidade no Galicia, novidade no Fica coa bola. Mira, ¿De dónde? Ia dicir no Galicia en goles. Mira, novidade, quedou a cámaras en batería, pero non pasa nada porque hola, aquí estou. Claro que sí, xa temos webcam. Plano máis contrapicado. Sí, máis ou menos. A ver, a calidade é pior, é bastante pior, pero bueno, temos cámara, que xa é un avance. Oye, que cedo quedou hoxe a cámaras en batería, que cedo quedou. Era para estrear a webcam, pero bueno, temos batería, esta non queda sen ela, así que mira, de feito podo cargar a cámara para despois volver poñela, é maravilloso isto. Que gusto. A semana, bueno, digo. Nada, rápidamente que bueno, dixéronos aos dous, probablemente pasará, pero quero decir, estando líder, con 6 puntos de vantaxe, que a semana que ven podes deixar ao terceiro a 10. Tampouco creo que veña moito. Seguimos. E pecha a defensa, outra trampa, porque está trocado de banda porque ele é lateral dereito, o gran capitán do Tide, Edu Cancelas, Antón, porque gañou o Tide e ademais no Álvarez Durán, que o equipo de Tui está a ter un moi bo rendemento e están caendo equipos importantes da Preferente Sur nese campo. E remontando, porque o partido que era diante do Atlético Arnoia, 0-2, que se puxo o cadro da Queixeira, remontou o Tide, finalmente o partido que rematou con ese resultado de 3 goles a 2, marcou... espérate os nomes, espérate que vou a sacar o guión por primeira vez no que vai de directo. Sergio Avalle, que marcou 1-2 no 46, que foi o que nos enviou tamén os vídeos dos goles do segundo e do terceiro. Polo tanto, agradecer yo dende aquí o segundo, o gol de Edu Cancelas. Vaya picadiña no centro, Boa, tricriminal, A picadiña do centro é unha maravilla. Calle o rexeite para dentro. Participa no terceiro, non? Dis. Eu creo que sí. Eu creo que, mira, agora vai a recuperar e sen querer, ou querendo, salle ese pase que é unha preasistencia para mí nos meus libros, acaba marcando Alberto Rabadán con ese remate que ten unha rosca fora para dentro que creo que sorprende un pouco ao portero Atlético Arnoia, toca na base do pau e vai para dentro en 4 minutos, no 76 e no 80 aproximadamente, pois remontou o partido do 1-2 ao 3-2 o Tide para sumar unha nova vitoria, como dicías, no Álvarez Durán. Sí, no Álvarez Durán, onde, pois mira, pasou o Antela por ali e non gañou, o Atios, que daquela estaba invicto, foi ali e perdeu, e o Arnoia, que estaba cunha moi boa xeira, segundo clasificado, pois tamén cae agora. Así que o Tide, nesa loita pola permanencia nun ano histórico para eles, tamén de centenario na Preferente, pois facendo do Álvarez Durán un fortín, e importante esta vitoria, e o gran capitán, pois que tiña que estar neste 11 galego, é certo que trocado de banda, ele é lateral dereito, pero bueno, coa participación no segundo e no terceiro tanto, pois tiña que metelo en algún sitio, tiñamos que incluílo e listo. Sen dúbida, que hai que poñer bastante en valor o tema de que dos rivais que tivo de local, que é certo que local pois suma 11 puntos xa, pero hai que poñer bastante en valor que por aí pasaron Cultural Areas, Portonovo, Antela, Sporting Celanova, que cecaise o seu rival directo da súa liga, Atios, Pontevedra B, Porriño Industrial, Atlético Arnoia, quero dicir, logo xa virán cos que se ten que xogar un pouco as castañas, obxectivos, rivais directos como poden ser Moaña, Umia, Alerta Navia, Beluso, Centes, bueno, estas cousas. Entón, bueno, con esta vitoria
O Tide que queda con 10, perdón, que che cortei, non sei se ibas a dicir algo máis. Nada máis, 16 puntos, empatado co Beluso, é certo que non sae do descenso, pero bueno, xa está en posición, non? Ademais, pois mira, complícalle un pouco a vida ao Choco do que tanto falamos, leva 3 derrotas consecutivas 17, o Cente 2 derrotas consecutivas 17 tamén, Beluso que empatou ante o Moaña nun partido que nun punto que coido que non lle vale moito a ningún dos dous, pois 16, Tide 16, Ceranova 13, Moaña 12 e Umia bastante descolgado, 6 puntiños nesta preferente sur que logo seguiremos repasando, así que non sei se queres engadir algo máis, pero eu creo que chega por agora. No, sí, nada, queda... Xa, as primeiras notas porémonas a semana que ven, non? Porque cando, digamos, ese teórico campeón de inverno e ese parón de inverno, pois a semana que ven igual hai algunha nota máis que hoxe. Correcto, imos ao centro do campo, vai xogar de pivote, así está este 11 galego, vai xogar de pivote e ten que defender porque ten que axudar a Samu nas transicións. Andrés Santañón, seguimos en clave celeste, hai 2 xogadores celestes neste 11 galego, estará contento Marcos Piedras, pero es que claro, a ver, aquí o do Fortuna, pois é unha animalada, Antón, é unha animalada. Super domingo, como decía na red social do Celta, porque lle venceu ao Atlético de Bilbao na primeira división e ao Bilbao Athletic por la mañana en Lezama, iba a decir, para por la mañana café. Sí. Por la tarde ron e de mentres tanto gol de Andrés Santañón, claro que sí. E vaya gol, saído no banquiño. Hai moitos futbolistas neste 11 que tamén saíron no banco, bueno, moitos. Creo que mínimo 3. O caso de Andrés Santañón, adiantou o seu equipo o filial Alguetizal, non que se di, no. Eu diría 2, non 3. 2 que? No, 3 mínimo. 3 mínimo, pois a mí só me saen as contas 2, un dos dianteiros e Antañón. Sí, e outros dianteiros. Veña, crack. No, sí, un dos dianteiros. Ah, vale, porque Cristian tamén, correcto, tes toda a razón do mundo, tes toda a razón do mundo. Claro que sí. 3 de 11 que sería un pequeno avance do 11, non? Sonrías, danos un abono. Danos un abono. Sonrías, danos un abono. Que me desvío. Andrés Santañón. Ti estás 1-0 perdendo no marcador con 10 futbolistas. Porque expulsión no minuto 20. O lógico é de vez en cando, coa tempada que estás facendo, pois deixarte ir nalgún partido, non? Pero este equipo, este adestrador, como é Freddy Álvarez, este cadro de rapaces non entenden iso e remontan o partido. Que che podo decir? Nestas accións, ademais Santañón participa no primeiro. É certo que en propia, pero bueno, para min, roubo e preasistencia. Veña, sí, claro que sí. Por que non? Por engordar un pouco máis a... Bueno, e despois isto roubello en xogo porque non quería poñelo dado a volta, que sabedes que sempre para que non salte o copyright, pero bueno, hai que ver. E que vaya chirlo, Que auténticos golazos esta fin de semana por toda a escadra. Mira. Bueno. E non metimos a Nara das Celtas porque empataron, pero cuidado, vaya gol meteu tamén Nara. Vaya xornada de golazos en clave celeste este Andrés Santañón, do pequeno do Santañón, que outro anda por Oviedo. Pois unha auténtica animalada. E bueno, os mediocentros que ten o Fortuna aí pro futuro, Burcio, o propio Antañón, cuidado, cuidado porque... Se hai 28 fichas no primeiro equipo, hai que empezar a lixerar algunhas porque hai xente que xa vai pedindo paso e un deles é Andrés Santañón, sen dúbida, Antón. Sí, totalmente de acordo. O das Celtas é de Alevins, non me jodas Anxiño. A ver, pois é bo gol, é un golazo. Que as porteiras no fútbol femenino, pois bueno, pois é o que hai, pero bueno. Eu esta semana sí estive nun derbi de victorias. É verdade, Victoria Fútbol Club, Victoria Club de Fútbol. Está o vídeo, está o partido en YouTube, ca miña narración, por se queredes ver, no YouTube do Victoria Fútbol Club, que é o que dá para os partidos da casa en YouTube. Gustoume moito o partido, estivo entretido, verdad? E vin boas futbolistas, boas futbolistas que me sorprenderon positivamente despois desta reestructuración. Xa sabedes que agora non podemos chegar a tanto pola reestructuración do fútbol femenino, coa terceira federación esta inventada de grupos pequenos e subdivisións que non ven moito a conto. Pois aí está as Celtas B, está o Friol, está a Victoria Club de Fútbol, está a Victoria Fútbol Club. Hai candidatas para ascender a segunda federación, para ter un equipo máis galego o ano que ven.
E volvendo a Andrés Santañón, cun menos dende o minuto 20, marcar este golazo para unha vitoria 9 de 15 e a 5 do líder, o Celta Fortuna 30 puntos, os mesmos que o Racing, que gañou na Malata ante Unionistas por 2-1. Quedan a 5 ambos do Tenerife, que eu sigo pensando que non vai baixar o pedo acelerador, vai lograr o ascenso directo neste grupo primeiro da Primeira Federación, pero bueno, aí están os galegos. Perdón, xa temos 3 galegos en playoff, porque o Pontevedra, despois de gañar yo Arenas, tivechen pasarón, pois se queres comentar algo, Antón, pois está tamén en playoff, 24 puntiños, xa vos anticipo que Rubén era unha das opcións para mellor adestrador da xornada, despois vemos se gañou ou non. Lugo 20 puntos, despois de empatar por segunda xornada consecutiva, e Ourense Club de Fútbol, que empatou tamén 19 puntiños, o Arenteiro, segunda vitoria consecutiva, despois falámolo 16. Sí, no, rápidamente, por tocar un pouco o resto de equipos, o Racing que venceu como tiña que facer ante Unionistas para seguir aí na pelexa, o Pontevedra que venceu para min cómodamente, non sufriu e puido meter algún gol máis Ainda que Edu saca un par delas, cuidado, Sí, o que lle dicía Rubén que Edu ten 2-3 accións de moito mérito, está nun gran momento de forma porteiro de Tui, precisamente. Eso 2-0, playoff, pecha o ano 2025 en Pasarón en postos de playoff. Logo que pase a semana que ven en Baracaldo, pero é tremendo. Hola, vale. Que me queda? O Lugo, que non gañou fora da casa, aínda. Sí. Sí. Xa vin o fío este de Twitter que puxemos e non teño nada que dicir do Lugo. Paciencia e a seguir. Confianza plena en Iago Iglesias. Correcto, todo de acordo contigo. E o Ourense Club de Fútbol é unha mágoa, porque tiña o partido gañado 2-0 e finalmente pois non pudo sumar os 3 puntos sobre o Pontevedra. O que che falta é o seguinte prota. Sobre o Pontevedra que eu vin onde vin en datos PCF, Tinto Barrantes a tope. Despois de ganar a Arenas Club de Guecho, o Pontevedra xa lle gañou mínimo unha vez a todos os equipos fundadores da Primeira División. Aí tes o dato, cuidado. Case nada. Na cabeza, Case nada. O seguinte, o que che falta é o Arenteiro de David Ferreiro. Buah, é que... Que tolemia, que auténtica tolemia. O asalto ao Toralín, ademais fixecho partido, así que adiante con todo, entón. Gustoucho que puxen en Instagram George Slopes. Encantoume porque sabes, faime moita gracia o de George Slopes, nunca lle dixemos. E despois David Blacksmith, que non sabía eu que Ferreiro era Blacksmith en inglés. Tienen que buscalo. Fíxeme moita gracia, de feito George Slopes é boísimo. É que increíble. E si, segunda vitoria consecutiva de Arenteiro, nesta ocasión diante dun rival directo, tiña baixas, non estaba Jordan, que aí está na foto, por exemplo, gañou por 1-3, pero se gaña por 1-5 non pasa absolutamente nada, porque foi moi superior a Ponferradina xa na primeira metade, pero que na segunda pasou todo isto, porque temos os goles, o 0-1 con polémica, porque non sei que fai o asistente, e esta obra de arte de Ferreiro para asistir de calcaño a min o que mete un charrazo. É unha animalada, O toque co calcaño é unha animalada. Sí. Logo de 4 minutos de revisión, de reanudar o xogo ou pedirlle a Ponferradina que sacara, non sacou, volveu a ver a pantalla, deu gol. Este tamén, Ferreiro, participa, saca o córner, participa Bastida, que me gustou moito nesta especie de xogada ensaiada, mete o balón para dentro e o de sempre, o killer, Mingo, 0-2. E o 0-3, puxeno, porque Bastida fai isto. Golazo. Sí. Pensei que participaba Ferreira, pero non. Está aí no inicio da xogada, está pegado a él, pero non participa, non no terceiro. Non participa. O 0-3 de Bastida, logo recortou diferenzas a Ponfe, puido recurtar aínda máis porque se quedou con 10 o equipo de Jorge Cuesta por unha expulsión que para min non é para Mamadou Alfa. Eso, 1-3, puido ser 2-3, 16 minutos de engadido, finalmente foron 17. Típica, aí vai o bolígrafo, típica tolemia da Primeira Federación. E o que importa son os 3 puntos. E o que importa, pon a clasificación. 16, domingo 12 da mañá, Espiñedo, Club Deportivo Arenteiro, Osasuna Promesas. Se me llama morto o Arenteiro. Creo que coa chegada de Jorge Cuesta, os que medianamente entendemos, no que inclúa a Fica Cabola e inclúa a xente do Club Deportivo Arenteiro, veren un equipo recoñecible, aínda que non chegou o triunfo en Tenerife, por exemplo, pero que
que aposta polo produto, polo talento local, polo talento galego. Está a dar sus froitos, non o quero gafar, pero probablemente se gaña o domingo 12 da mañá e expensas de resultados pode pois comer o turrón, se non en postos de permanencia, en puntuación de permanencia o equipo do Espiñedo. Está ben o de non querer gafar porque nos teus prognósticos dixeche que descendía o Arenteiro. Que pasa? Chegas a saber que ia vir Jorge Cuesta a esa alturas as que chegou Jorge Cuesta, probablemente cambiarías o teu prognóstico. Entón, ese tamén é un factor diferencial de ter un pedazo de adestrador como é George Slopes. Claro que sí, aí o Arenteiro moi ledos. E bueno, David Ferreiro que é un auténtico mago e que fixo un partidazo outra vez e deu esa asistencia espectacular para Víctor Mingo. Imos co extremo esquerdo, volvemos a terceira para falar de Facu Moreira, porque o boiro de José Tizón hai que tomalo moi en serio, no gol partita, na vitoria por 0-1 en Ponte dos Brodos ante o Atlético Arteixo, un Atlético Arteixo que contamos a semana pasada e tamén anunciamos esa chegada de Álvaro Casas que, por certo, debutou co Atlético Arteixo, fichase importante dos de Posi, pois levaba 6 partidos sen perder e ademais contra rivais, pois mira, o Compos e outros rivais da parte nobre da táboa na terceira, así que viña nunha moi boa dinámica o Atlético Arteixo e chegou o Facu Moreira e dixo, pois xa está ben, gol partita e fixo isto. Non sei quen é o que dá o pase co calcaño, pero unha animalada, hai aí un par de rexeites, o balón que lle chega á esquerda a Facu Moreira e de primeiras, non entra pola esquadra, pero para min é un moi bo gol, moi bo gol de primeiras, que entra aí pola parte baixa dereita, imposible aí para o porteiro do Atlético Arteixo, que se era José Evia, que agora mesmo non o sei se bicho o que puxo en Instagram, que polo amigo invisible reglaronlle un coche, ou polo menos tiña empaquetado un coche, vino en Instagram, non lle di máis importancia porque estaba a outras cousas, pero subiu unha historia en Instagram, dixo, estades tolos ou algo así, ou un coche empaquetado ali en Ponte dos Brozos que creo que coido que era para José Evia. Hai que preguntar por esa historia porque están tolos completamente. Ti te imaginas un amigo invisible que che caia un coche? No. Bueno, increíble. Para coche fago a miño invisible con a miña familia. Sí, e que regalache unha taza, uns calcetines. Ainda non podo decir que me tocou a miña nai vendo, entón non podes dicir que che tocou, pero podes dicir que vas regalar, ou non? Bueno, tendo en conta que... Non vou decir. Non vas dicir. Eso é que non te regalo aínda. Sí que o teño. O Facu Moreira que se estrea nesta tempada no 11 galego de Noia a Boiro, fixo ese trasvase no verán, despois de xogar tamén, por exemplo, no Alondras, un bo peloteiro Facu Moreira, sempre aí dende ese perfil esquerdo, un futbolista diferencial na terceira, e o Boiro, como vimos antes, pois que leva unha dinámica moi boa con José Tizón, 22 puntiños, tamén reforzado no mercado de inverno con Alisson, que máis chegou, no? Adri Castro, correcto, e Adri Castro, 22 puntiños Céltica, 22 Boiro, 22 Lugo B, así que ollo cos de Barraña porque están aí na pelexa por estar en playoff, Antón. Non sei se o dixestes, pero bueno, son 11 dos últimos 15 e son 4 partidos en encaixar e pechando a porta, con Borja Rey aí na portería do equipo de Barraña e claro, coa xente que tes arriba, Facu Moreira, Landeira, Mario Prol, Mario Romero, as chegadas que ten foi o nome. Bueno, entón, ten dinamita arriba. Entón, te pechan a portería. Estaba pensando en quen che faltou, pero non sei agora. Sí. Ademais, síntome mal porque atopámoslo en Moiro un día. Juanma Blanco. Correcto. Correcto. Sí, señor, boa pista, con esa sacaína o toque. Jatalín, no 11 salen os que entrevistades na radio, porque o Facu estivo. Nos non decidimos a quen entrevista na radio os correspondentes que andan, que non sei quen foi a Barraña agora. No, que foi a Ponte dos Brazos? Foi Beroquis, pero vamos, que nós non foi por iso. De feito, bueno, dubidamos bastante de se meter ou non a Facu Moreira, pero ao final coido que a xeira do Boiro e o bo gol do Facu Moreira, pois coido que era merecedor de estar neste 11. Jatalín, eu entrevistei a Miguel Cuesta, sei que me viñas buscar. No, e aparte, mira, se chego a escoitar a rolda de prensa íntegra de Rubén Domínguez que escoitei antes mentres preparaba isto, sei que falou contigo despois no Galicia en Goles, pero fala de que tivo 38 de fiebre durante toda a semana. Pero iso xa o dixemos tamén antes. Bueno, pois nese momento non estaba pues iso. Non é que dixen. Se chego a sabelo, vamos, mira, un lateral máis, non sei onde metelo, pero vamos, entra Miguel Cuesta neste 11. Pero é que faleino con Rubén e faleino con Miguel Cuesta onde entrevistei a Miguel Cuesta. Entón, bueno,
Vale. Cando me queres escoitar algún día. Claro, hai veces que podo e veces que non, que estón a máis cousas. Díjate Lima, vale. agora ponme a Rosas arriba. Pois non, Rosas estivo entrevistado no Galicia en Goles, pero non vai entrar Dani Rosas neste 11. Gañou o Coruxo. Estivo a piques de entrar Carlos Alonso, porque necesitábamos centrais e Carlos Alonso marcou, pero finalmente preferimos poñer a Samu para defender mellor, sobre todo as accións a balón parado. Sí, Pois que entre mellor. Samu, Facu Moreira, David Ferreiro. Pode ser que o máis alto do equipo sexa Javi Rueda. Pode ser. Non coñezo a Eloy Ferreira en persoa, por exemplo. Bueno, no, o que ven agora é alto, non? O que ven agora é alto. Mira, Sí. de É un tipo espigado. Claro. É un tipo moi espigado. De Boiro a Noia, Diego Fuentes, non entrevistou Igual ten ninguén. que xogar Jatalín, como Alain Ribeiro no Pontevedra de central. Pues mira, non o descarto, porque mira, era outro partido similar ao Barbadás Silva, non? Era outro Sí. partido chave pola permanencia, ese entre o Noia e o Xuventude Cambados que rematou por 2-1 gañando o equipo de Alberto Mariano ante o Xuventude Cambados no Julio Mato, e home, e outro gol partita, máis alá do gol, sexa máis ou menos fermoso, que non me parece mal gol, agora No, veremos. como Non me pilla de volea. Sí, sobre todo como intúe onde vai caer o balón, pareceme moi bo gol de Diego Fuentes, outro revulsivo, por iso saían as contas de 2-3 porque non me lembraba eu de Cristian Martínez, outro revulsivo entra no 67 e acaba marcando o tanto da vitoria. Como dicía, máis alá de que sexa mellor ou un peor gol pola importancia que ten, porque apuntache ti, o mérito para ti, canto levaba o Noia sen gañar partido, entón. 2 meses e 10 días. É que, claro, 2 meses e 10 días e prácticamente na última acción do partido falta lateral, mira como intúe onde vai caer o balón Diego Fuentes e de primeiras empala e pa dentro. É que, claro, como para non entrar no 11 galego. Correcto. Realmente foron 2 meses e 9 días, pero quedaba mellor 2 meses e 10 días. Redondeando. Justo. Día arriba, día abaixo. Sí, señor. O gol de Diego Fuentes que home, merecía esta estrella. Porque Sí. ademais, coido que é un tipo que aparece sempre, no Estradense xa o facía, da igual que sexa con máis, menos participación, tamén hai a rabia pegándolle o golpe ao banderín, pero sempre ten este tipo de partidos que dá puntos ao seu equipo, sempre aparece, máis de titular, máis como revulsivo para moitos equipos, ten gol o chaval, aí o tes, pois mira. É un dianteiro moi incómodo, porque xa ves a altura e a envergadura que ten e a zancada que ten, é un tipo moi rápido, un tipo que vai para arriba, vai ao espazo, vai ao pé, sabe combinar. A min gusta moito como futbolista, ademais é unha persoa 10, así que encantados de que neste 11 galego 134, tamén alegro moito polo Noia de Alberto Mariano, claro que sí. Remontando ademais o tanto inicial do Xuventude Cambados no Julio Mato, unha vitoria pois moi importante nunha final anticipada, final evidentemente antes do Nadal, para ver o Noia con 12 puntiños, a un do barco, a un de sair do descenso, Xuventude Cambados 14, e por debaixo xa o repasamos, Silva 10 e Barbadás 8, terceira vitoria na tempada do Noia, como dicía Antón, pois máis de 2 meses despois, e Diego Fuentes que está neste 11 galego. E agora ven, pois eu diría, o que está apuntado no guión é o partido máis tolo da xornada, sen dúbida, pero é que eu creo que é un dos partidos máis tolos. Ademais, vin o partido e estiven cortando, digamos, concienzudamente. Unha pena que non estea neste 11 o golazo que era Beido Antela. Sí, vímolo. É unha falta, vai a contra e logo volve, é un auténtico golazo, pero non había pa máis. Dicía que vin o partido cortando ben, de verdad, o sea, cansa só de miralo. O partido cansa só de miralo. Foi choques de todo tipo, as transicións correndo, bueno, o protagonista que imos meter, eu non sei como despois tiña ganas de seguir correndo e loitando e presionando, foi unha animalada. Falamos evidentemente do partido no Carballo, o Atios 3, Portonovo 6, 9 goles nun partido, e o protagonista pois ten que ser Queco Bentín. Quinta vitoria consecutiva do Portonovo e quinta semana consecutiva vendo un xogador do Portonovo no 11 galego. Creo que poucas veces pasou, e teño que dicir que Antón, malia a súa vinculación con Portonovo, non tivo demasiado que ver. O sea, sí, evidentemente, no de falalo e acabar metendo, pero non foi que ti influiras moito en que entrase xente do Portonovo. Porque a semana pasada, a verdade, que me fumei por completo 11 niveles máximos, entón, que non, se me preguntas quen entrou no 11 a semana pasada, non o sei. Ala, tampouco digas iso. Claro, esta semana o que falamos. Quinta semana metendo alguén no Portonovo, sí, pero claro, que gañan 3-6 no campo do líder, que recibira 7 goles ou 6 goles. Recibira 6 goles en 14 xornadas
Non, 8 goles en 14 xornadas e hoxe chupou 6. Pode ser. É que... Creo que ese era o dato. Creo que ese era o dato. Sí. O que sexa, gol arriba, gol abaixo, como os días, non pasa nada. É que pero ademais tamén por como foi o partido. Ti viches o partido, pero bueno, agradecer a xente que nos foi informando pola comunidade de Fica Boleira, porque estábamos flipando. Quero decir, 2-0, 2-3. Que o descanso vai 3-3 e acaba 3-6. Entón, é verdade que estaba pendente do móvil en plan de, bueno, con 2-0 tal nada, pero cando vi 2-3 ao descanso digo, hostia, descanso 2-3. Non, que foi 3-3 tal. 8 goles levaban en contra, correcto. Tolemia. Sí, foi unha tolemia, porque aparte é iso, empeza 0-2 o partido con eses 2 goles de Iker Villanueva. Sí, dalle. Coido que expulsan a Mins na primeira metade tamén. De todo. Que pasou de todo. No partido tamén digo unha cousa, os partidos no Carballo son quentes de narices, O sea, sempre pasan cousas, porque o Lemos tamén foi nese campo, o sea, que sempre pasan cousas. Esa vitoria do Portonovo, que como sempre, por suposto, festexou con ese xesto do Jata, xa o mencionamos moito, se queren mencionalo, se queren que haxa máis mencións que pasen por caixa, claro que sí. Pero aí está, esa quinta vitoria consecutiva dun Portonovo que xa responde ás expectativas do verán e que pouco a pouco pois achégase aos postos de playoff. En serio, un dos partidos máis tolos dos últimos anos no fútbol galego, sen dúbida. O partido tédelo completo en tv.gal e, como dicía, cansa só de velo. Empeza o Atios gañando 2-0 cos 2 goles de Iker Villanueva, pero que Antón, xa o biche, pero quero que o repitas. Mira o segundo gol de Iker Villanueva. ¡Ay, Diego Dadín! ¿Dónde vai Diego Dadín? Cantadón criminal. Tipazo e porteirazo, pero mira, saltou para baixo, De vez en cando hai que vacilalo, que senón crecese moito. Marca Iker Villanueva. Pero é que, para compensalo, dixo Iago Pérez... Pensaba que estaba na pista de baile do Jata, claro que sí. Claro que sí. Dixo Iago Pérez, o lateral dereito do Atios, para compensar o cantadón de Dadín, voulle regalar a Lezcano o 2-1, para metelo no partido, o pé de apoio, que a veces pasa factura. Pois aí está, o gol de Lezcano. Keiko, que empezaba a ter oportunidades como esta. Este é un auténtico golazo de Jesús Barbeito a pase de Monchito. Aí está, para dentro, 2-2. O primeiro gol dupla de Keiko, pois este é o primeiro pase tremendo de Dieguito, que tamén fixo un partidazo, control co calcaño, toqueciño para deixala e para dentro, veña, 2-3, remontaba antes do descanso o Portonovo, pase de Dieguito, como digo, partidazo tamén, con 2 asistencias e un gol, pois é unha animalada. Antes do descanso... xa me perdín. Esto xa é no segundo tempo, pero antes do descanso empataría o partido. Bueno. ¿Quién empatou? Espera, que se non me lío. Se mete ese exterior. Empatou o partido Rubén Domínguez antes do descanso, correcto. Empatou o partido Rubén Domínguez antes do descanso 3-3, o sea que no tempo de Lecer marchan 3-3. No segundo tempo, como vimos... Corre que te corre. Corre que te corre, que quiño. Faltou un dedín. Fracollela, Dadín. Segundo tempo, máis oportunidades para Keiko. Como dicía Antón, se mete esta co exterior, cuidado. No 49, pro 3-4, boa parada de Sergio Loureiro. Que máis? Cando todo o mundo empeza a estar canso, pois el correndo, corre que te corre, como di Lezcano. Mira esta, que chega aí a liña de fondo e acaba nunha oportunidade. Que quiño ten amigos, Acaba, sí, ten amigos, ten. Acaba de chamar de Albacete, joderonme medio programa. TV.gal vese fora de Galicia, sabedes, eu creo que sí. Digo que esta que chega a liña de fondo Keiko, que corre xa cando todo o mundo empeza a estar canso, pois acaba nunha oportunidade de Lezcano que vai centrada que para Sergio Loureiro. Fixo case todo ben, mira esta, por exemplo, con moito criterio, recorta e segue xogando, recuperando balóns tamén no repliegue, mira esta, por exemplo, cede po porteiro, o sea, que é un animalado o partido de Keiko Bentín. Esta, por exemplo, outra que recupera el na presión, intenta filtrar, perde o balón, porfía, gaña coa cabeza e vai acabar rematando el. A xogada que continúa, mira, volve a gañar aí a Sombri na carreira e a pouco máis marca outra vez. Sergio Loureiro cos pés acaba quitándolle o gol. E agora sí marca, de novo co Atios aí apertando xa no 83, Dieguito, que fixo un partidazo tamén, recupera o balón, o asistencia para Keiko e agora sí define cunha picadiña estilo, bueno, el Abdelagui, non? Un pouco o seu gol aí, que entra por outro pau e acaba marcando o 3-5, o partido que acabaría 3-6 con tanto do propio Dieguito. Que a verdade é que tamén, pois bueno, merecía o 11, vamos poñer unha vez máis. O de faltoulle un dedín. Que sempre está mandando vídeos dos compañeiros para vacilaros un pouco, pois aí o test Dadín. Hoxe protagonismo tamén no 11 galego. O partido de Keiko unha animalada. Teño que recoñecer unha cousa, Igual hai algún portero que houbera metido a man.
Cual é peor, porque é vermella. Moito peor, moito peor. Claro. Era partido de 0-0 claramente. 9 goles houbo no partido. Pero que despois do despliegue físico de Keco, perdón que estiven aí, que tiña todo apuntado ben para os clips que montei, ir contándoos ben, sí, acabas de facer un resumo histórico. Vale, pois despois de correr todo como correu Keco, de marcar 2 goles, de presionar, roubar balón, non sei que, pois chegou o karaoke e seguía movéndose o tipo, macho, que non parou o tipo. Aí o tes, que non paraba de moverse, Keco estaba contento, evidentemente, festexou aí nese local que xa falamos del moitas veces, con Eloi tamén, a vitoria do Portonovo, a quinta vitoria do Portonovo, amigo Keco Bentín, o filtrador, o da cantada, por suposto, iso non hai dúbida, non hai dúbida. A parte nobre da preferente sur, o Antela 26, Porriño 26, Portonovo xa 22, esas 5 vitorias consecutivas en playoff, Areas 28, Lemos 28, Pontevedra B 28, triplo empate, Arnoia despois de caer ante o Tide 29 e o Atios despois de caer ante o Portonovo 33, aínda así mantén unha vantaxe de 4 puntos. Así que, bueno, así están as cousas. Vilalonga que caeu, fomos gafes, falamos con Araúxo e caeu ante o Pontevedra B por 3-1, Manolo Barreiro 20 puntos, os mesmos que o Valladares, Alerta Navia 19, temos despois algo de material do Alerta Navia, así que xa o comentamos, pero así quedou 11, Minibugui na porta, defensa de 3, por dicir algo, Javi Rueda, Edu Cancelas e Samu Rodríguez, centro do campo para Andrés Antañón, enganchan David Ferreiro e Cristian Martínez de xogadores alta da xornada, Eloi Ferreira, a banda dereita, protagonista do bazo da xornada del huevo de la abuela, a esquerda Facu Moreira e arriba Diego Fuentes e Keco Bentín. Vale? Intento poñer a cámara. Intento poñer outra vez a cámara ou non? Ou quedo coa webcam? Va, quedo coa webcam xa non monto a cámara. Deixo cargando, que descanse, pobriña, que hoxe estaba cansa. Total, a webcam tampouco se ve tan mal. Antañón que charro, espectacular. Chamaron o de Albacete, perdeu medio 11. Anda que este Marcos Piedras, mira que o mencionamos, falamos do Fortuna. Antañón falamos falamos das Celtas. Non está mal a webcam, a ver, máis ou menos. É mellor a outra, pero bueno, non pasa nada. Vale, destacados con vídeo. Deronme boas noticias. Pasamos dun 11 de defensas a outro sin defensas, efectivamente. Houve un día que había 5 laterais esquerdos e hoxe no vese mellor a webcam. Bueno, pois mellor, alégrome. Que dicir? Creo que o 11 onde hai máis destacados con vídeo. E non metimos o gol do Antela, como dicía agora aí o amigo que non lo dixo o gol do Antela, que non o metimos, pero que houve unha maravilla. O amigo dos números, pode chamar. Sí, o que tengo o seu número de nome de usuario. Imos cos goles destacados. A ver, o primeiro, 2 da preferente norte, 2 da preferente sur e 1 da segunda Fuzgal, ademais con motivo especial e moi emotivo, así que ímolo poñer, veña. Hoxe non houve 2 entrevistas, Antón, e levamos 1 hora e 37 minutos falando, que auténtica animalada, menos mal que ia ser curto 11 galego, en fin. Que levamos moito tempo sen coincidir. Sí, pode ser. Jorge Raña, na vitoria do Paiosaco, no Juan Baleato 0-4 ante o Dubra, pechou a goleada, bueno. É que non ves, é o de Antañón, o de Samu, control co peito e entra por toda a auténtica escadra. É un auténtico golazo este de Jorge Raña, que soubo golazos así, deste estilo. Colle unha velocidade do balón cando lle pega coa zurda, criminal, pero criminal. Golazo de Jorge Raña, que xa falou conosco aquí nun 11 galego, para gañar por 0-4 no Juan Baleato. Mais, preferente norte, houve moitos recitais de porteiros nesta fin, xa repasamos, por exemplo, este de Eloi Fungueiriño na Fieiteira, para resistir cun menos. Cidade de Ribeira gañoulle pola mínima a Garda, que va moi rápido. Gañoulle pola mínima o Val, Eloi Fungueiriño, que parou este penalti na Fieiteira, estaba cun menos o Cidade de Ribeira e aínda así acabou gañando. O Val que segue sen gañar, Antón, dende que falamos con Beade, hai que repasar esa xeira, hai que falar outra vez con alguén do Val para darlle sorte. Outro que penduramos en redes sociais, preferente sur agora, Bermu do Beluso, empate a 2 que xa repasamos nas laxes entre Moaña e Beluso, volveu marcar Lope de córner, que é raro, pero golazo tamén, aí o tedes, de Iván Bermúdez, falta directa de Ronaldinho, de Ronaldinho, criminal. Golazo. Tremendo. E seguimos na preferente sur, no mesmo grupo, gol partita. A Umia, o certo é que o pobre Umia só lle marcan golazos. Bastante ten coa clasificación, pero só lle marcan golazos. O Alerta Navia, este é de Aarón Domínguez, o gol da vitoria, 1-0 do Alerta Navia, 1 Umia 0. Aí o tedes, de falta directa, outro auténtico golazo. E o último,
É un dos que molan, como dicía, porque é algo emotivo, segunda futgal na Liga da Costa, na Fontenla, Antón, onde o Sofán gañou esa Copa da Costa, que tedes aí un vídeo gañando o Sofán a Copa da Costa, pois este é o campo da Fontenla do Xallas, que perdeu 0-2 ante o Malpica, e este é Seidú, que fai un auténtico golazo aí, medio maradoniano no centro do campo, con boa parede, chega tirándose aí coa punteiriña para metela, e o emotivo é a dedicatoria especial. Finoulle, faleceu un amigo seu nas últimas datas e sacou esa camisola especial para celebrar o gol e dixo que lle facía moita ilusión sair aquí en Fica coa bola do Malpica, Seidú, vaya golazo que mete e dedicatoria especial, pois, home, había que metelo, moi ledos por él, claro que sí, un bo recordo para o seu colega, Lembramos, por exemplo, aí a outra xente tamén que sempre xoga coa camisola dos seus amigos finados, pois mira, este tamén é outro motivo. Florín era, non? O porteiro. Sí. Do Cidade de Ribeira, sí, correcto. Aí está, pois eses son os goles destacados deste 11 galego. E que máis? Imos co adestrador ou queres dar os destacados que acariñaron? Non destacados vayan ser ler o Instagram, así que... Veña, pois dalle. Os que esti que mentres busques o Instagram vou contando os que sí que están apuntados, que son Pascu do Racing, Miguel Cuesta e Edu Sousa no Pontevedra, Bruno Bellas do Somozas, aínda que Bruno Bellas marcou, pero quen puxo o fútbol foi Aldán Naval, polo que nos estiveron contando tamén. Raúl Pito do Betanzos, que xa o comentei antes, o Sigüeiro en xeral porque conseguiu esa primeira vitória da Liga e veremos o filial do Compo se quen de ir para arriba na preferente norte. Iker Méndez, que marcou 2 no Pontevedra B, xa leva semanas tamén rondando o 11 galego. E que máis temos aí por Instagram? Pois mira, Jorge Domingo, do Meicende. Diego Val, que quero decir, se queres que diga que fixo Meicende, dame tempo. No. Mentres tanto, adiante, Diego Val do Portonovo, Iván Amor do Paio Saco, Rubi Casas do Céltiga, malia derrota, Alberto Freire do Negreira, unha semana máis, todas as semanas está Alberto Freire aquí, é unha cousa tremenda, porque non é que isto unha vez, nin dúas, é que mínimo vai estar 4. Roy Tato, que marcou, asumindo responsabilidade dos 11 metros no punto de penalti. Gelo Martínez do Tide, mellor adestrador, que non nos metimos na enquisa. Ola, está Alberto Freire, está Samu, está Edu Sousa, está Eloi Fungueiriño, Cidade de Ribeira, está, con risas, a modo de maldade, Antonio Hidalgo, está Víctor Mingo do Arenteiro, que puido entrar, como Bastida, como Brais, como David Ferreiro, que foi que entrou, Brais Outeiriño da Antela, de novo Mingo. Aquí teño unha dúbida, vale? Xa chamando aí por privado que, por favor, Mario Cantero do Gran Peña, xeño do fútbol e grandísimo xogador e persoa. Mario Cantero está no Burgos. Quen xoga no Gran Peña agora é o seu irmán, Diego Cantero central, que empatou ante o Alondras. En calquera causa, Alondras 1, Gran Peña 1. Gran familia, mellores futbolistas, dama o igual que sexa do Gran Peña ou do Burgos. Así que calquera causa, podían entrar os dous. É curioso dos irmáns Cantero porque Diego Cantero é o típico central, pouco pelo, aguerrido, a todos os choques, o sea, pouco é dicir bastante. capitán xeral, e Mario Cantero é un tipo, de verdade, fino. Ademais, pero fino, o sea, eu dos que coincidiron con meu irmán, que pé tiña Mario Cantero, ali está no Burgos, que pé tiña Mario Cantero, entón saíron como as dúas versións dos Cantero, dos irmáns Cantero. Adiante. Iván Amor do Paio Saco, que tamén pediron o mellor adestrador, que entrou unha enquisa, como Iván Sánchez. Aquí Eloi que Corraña, que xa falamos deles, Diego Fuentes, que entrou un 11, Miguel Cuesta, que o dixeches ti, eu poría os 11 do Portonovo, tamén pode ser, claro que sí. Hai bastantes comentarios a base de maldade, mellor adestrador o Docentes Academy, que perdeu, e que ademais está debutando por, creo que leva tres partidos, sí. Gañou o primeiro e perdeu 2. Sí. Moito Portonovo, o Bazo Iván Dadín, exalta Queco, adestrador Minso, Edu Sousa, Dieguito, calquera do Portonovo, Minso do Portonovo, Bruno Bellas, Bruno Gómez, adestrador da Antela, un ano sen perder na casa. Queda por aquí, pois mira, un novo por así que nos dixeran Lucas González do Sigüeiro, e dixeches ti os 11, pois mira, os 11, en especial, en concreto, Lucas González.
Moi ben, pois imos cos... Aí estou, buah, é a primeira vez en moito tempo que estou aquí no adestrador, xa levaba moito tempo sen estar, aquí estou, que raro se me fai, macho, que tremendo ter unha webcam e non estar sen batería en modo gran hermano neste momento. Aí están os dous adestradores deste 11 galego 134, Javi Pereira e Rubén Domínguez, xa o dixemos outro día, cando poñemos 6 opcións de adestradores, pois eliximos os dous con máis votos. Rubén Domínguez gañou a semana pasada como segundo clasificado, pero tamén había 6 opcións, así que estreouse xunto a Claudio Giraldez e nesta semana foi o máis votado co 41,38% dos votos. Javi Pereira do Coruxo gañou o Coruxo 1-2 no dificilísimo campo do Marino de Luanco, Carlos Alonso e Dani Rosas os goleadores, pois Javi Pereira, bueno, leva unha... Canto é a puntuación? No sé, creo que son 11 de 15. 16 de 18 puntos, creo que leva. Ah, sí, 13 de 15. Por tanto, pode ser 16 de 18. 16 de 18 creo que leva. Porque son, sí. creo que son 4 vitorias consecutivas, un empate e vitoria antes dese empate, entón creo que son 16 de 18 puntos que leva o Coruxo. Creo, non o sei. Falo de memoria agora mesmo. E segunda aparición porque entrara no 11 galego que non fixemos, porque estábamos aí medio... Bueno, era a data do meu aniversario e non fixemos 11 galego esa semana. E esa semana elixeramos a Javi Pereira e a Borja Fernández como mellores adestradores, así que segunda aparición esta finde co 22,41% dos votos, Giralde do Celta 13,79% dos votos, Tizón do Boiro 12,07%, Moreira do Pontevedra B 6,90% e Iván Sánchez do Paio sacou 3,45%. Jorge Cuesta, outro dos grandes esquecidos deste 11, desta votación, efectivamente. Robo a Freddy Álvarez, outro dos grandes esquecidos tamén, efectivamente. Pero bueno, Freddy xa apareceu e Jorge Cuesta, se segue así as cousas como dicía Antón, pois acabará aparecendo. Creo que nada máis, e xa foi moito, Antón. Sí, falando de Gran Hermano, hai un programa moi lúdico, non é lúdico a palabra que vou utilizar. Zona Gemelos, Non, que sacas isto? Non, que asco, que noxo, que noxo. Duro de ver. E ainda por riba, hoxe vino en Twitter, como que lle afean a un participante que case mata a outro a patadas. Afeanlle os xemelgos eses, que son dous descerebraos, afeanlle unha conducta homófoba. E eu pensando, pero si eso é o dentro do malo de todo o que tedes é o mellor, quero dicir, coa desandeces que decides, en fin, eu non sei. Faime gracia el patica. O peor é que me saen clips en Twitter, que eu non vexo esa basura. En fin. Ia dicir algo máis e non me lembro. Semana que ven. No. Semana de Copa, cuidado. Sí, semana de Copa. Que o partido primeira acabou 0-0 entre o Rayo Vallecano e o Betis. Non sei se entrou Gumbau ou non, pero acabou Rayo 0, Betis 0. Que se chegades ata aquí, pois como fan Marcos e Lucas, non? Unha palabra. Molaba unha palabra, non? A ver. Por certo, mañá hai Copa. Mañá hai Copa. E o mércores. E o xoves igual vou ao Couto. Podemos poñer defensa ou algo así. Defensa ou unha destas. Que che parece? Bueno, igual o señor ministro Grande Marlaska preocúpase se poñemos defensa. Home, pero porque non hai defensa. Pois central. Veña, pois central de palabra clave para a xente que chegou ata aquí que o poña aí no chat de YouTube. Eu poría... Mira, temos exclusiva de TQHT. Mañá vídeo palco VIP en TQHT. Ojo. Ollo, case nada. E nos mañá vai haber vídeo para as redes da Televisión de Galicia, porque vai Iago Galloso no partido, lembramos, mañá imos estar... A que hora me recolles mañá? 8:30 da mañá. 8:40, más o menos. Vale. Media. Imos estar 8:40, que total entre 9 e 9:30 non vai ir a ninguén antes. 8:40, 8:45 está ben. Imos estar no partido de prensa. Partido de prensa contra empregados do Celta. Gañado por nós, equipo prensa sempre. Inda que a prensa non nos quera, ni por cos piedras. Veña, nada máis. Vémonos. Perdón, é verdad, perdón. Quedoume no tinteiro. Como se xa de zona xemelgos, muteote. Buah, pero que se me foi agora, tío. Tiki-taka anxo. No, o mellor foi, xa yo contei antes, Antón, o mellor foi onte Víctor López falando con Moncho Carnero de que tiñamos moitas baixas, creo que o propio Víctor non vai xogar, porque ademais Claudio fala 1:30. O sea, vai a prensa a xogar o partido contra os empregados do Celta e Claudio fala 1:30 a previa contra o Albacete, o sea que a mitad os da Cope creo xa non veñen. O sea, estamos en cuadro, en cuadro completamente. E dixo, pero bueno, por lo menos da CRTVG, da CESAG agora, van bons reforzos, vai Iago Galloso, vai Anxo Tato, vai Antón Vieira,
United e o, bueno, metelos no mesmo saco aos dos primeiros e o terceiro e máis de baloncesto. Un pouco descoordinado. Eu fun unha vez, hai 2 anos, gañou o equipo de prensa aos traballadores do club. O ano pasado creo que non se gañou, eu non estaba porque estaba co ligamento cruzado, por lo tanto, os meus resultados son 100%. Igual mañá non xogo, xa que temos tantas baixas, igual non xogo para... O ano pasado deu un recital Mario Bermejo, que adoita xogar cos empregados do club. Que partido fixo Mario Bermejo, que pesadelo, miña nai. Eu mañá vou a pasalo aí, creo. E as cañas despois ali no chollo. Eso é mellor. Bueno, nada máis, non? Acordousete xa ou non? Igual, no, pero bueno, igual vou a Couto xoves, así e tal, non sei que, pero bueno, é o sábado eso do Compos e a semana que ven, bueno. É verdad que o ano pasado foi Piedras colexiado. Non me lembraba, é verdad, é verdad. Hostia. E agora que son membro de TQHT podo ver aquel vídeo, que no seu momento non podía velo porque subiron só pa membros, e podo ver aquel vídeo agora que son membros, mira, non pero eu quería protestarlle a Marcos Piedra. Non caera na conta, por que? No, se iba de colexiado por protestar. Un pouco. O sábado no partido dixo meu colexiado levas 4 protestando, que se sabe as leis da arbitraxe son eu, non eres ti. E eu, como quedastes? No. Veña, dío. Primeira derrota. Primeira derrota. Do Praíña. Da Praíña comigo. Sen min xa perder máis, pero comigo vale. Primeira derrota. O equipo é un equipo conmigo e outro senmigo. Correcto. Nada, que non me lembro o que ia decir, así puntuación, que... Puntuación? Puntuación de que? Puntuación, de puntos, valoración. No, perdimos. Triple doble. Non xoguei un bon partido, a verdad todo teño que dicilo. Pero... Ok. Grazas, amigos, por estar aí un día máis. Antón, vémonos no vindeiro vídeo directo de Fica coa bola. Grazas. Igual foi o último do ano, Ai, ti que dis? Seguro que sí, ¿no? Bueno, xa veremos. Depende como vaya a boda. A boda do sábado pode ser perigosa. Peligrosa, Estamos en directo. Sí. Chao. Sabes que teño que recomendar un libro duro, unha película e un álbum de música para o Galicia por diante do 2025. Estamos en directo ainda, Sí, pero bueno, pero podes falar disto. Teño que recomendar, e claro. No, levas en ler o libro dende que era obrigatorio no colegio. Película. Eu dende logo, Película Sirat. Sí, Sirat, vale? Sirat. Álbum. Sei máis ou menos o que vou decir, teño que pedir permiso porque quero decir unha cousa de... Sábese xa, pero quero decir álbum o de Nove Louro tal, pero xa anticipo recomendación 2026 de Rapans novo disco, quero dicilo. Saca Dirty Sack agora próximamente e ten unha canción con Nove Louro, un feat, correcto. Featuring, e outra con Jarque Z, oye. Claro, libro está complicado. Libro pode ser duro. Aí píllasme. Jatalín, dinos un libro. Mira, pregúntache Marcos Piedras, vas moito a Ourense, fácil aparcar preto da estación? É que eu na estación non controlo, porque vou sempre en coche, sempre vou a Couto ou a Paco Paz e aí aparco moi ben, pero a estación queda do outro lado da ponte, entón hai parking de Madialevo, pero non creo que se vai a Albacete dende Ourense, non creo que queira deixar o coche no parking, porque ao volver todos os cartos que acumulara TQHT, aí van. Bueno, o libro xa o buscas aí por, non? Que íamos facer algo curtiño, levamos case 2 horas, eu creo que xa chega, non? Sí, nada máis, mañá xa estamos xuntos. Palabra central no chat. Adeus, grazas. Chao. Xa me acordo, coño. Palabra no chat, en vez de central hai que reclamar dunha vez servizo de cercanías en Galicia. Veña, hala.